Ola a todos os celtistas e a todas as celtistas ao longo do mundo. Son Antón García Fernández e convídovos a unha nova emisión en directo do Bar Celeste, nesta ocasión un pouco antes da hora normal, porque xeralmente emitimos sobre as 8 en Vigo, en esta ocasión pois son as 8 menos 20 por cuestións de compromisos académicos que teño eu esta tarde, pois houbo que comezar un pouco antes esta emisión en directo. Grazas a todos os que estades xa no chat, que chegastes antes que a min. Jaime Soto, en absoluto. Mario Seijas tamén está por aí. Chema. Bueno, pois Víctor tamén aparece por aí. E hoxe pois temos que comentar un partido no que o Celta nadou a contracorrente. Finalmente, na segunda metade, pois ficou na beira, non conseguiu ese empate, ese, alo menos, puntiño que eu penso que merecería, sobre todo polo que ocorreu na segunda metade no Bernabéu. Pero, bueno, para falar sobre todo iso, temos a varios convidados, temos a varios interlocutores aquí. O meu bon amigo e cofundador do bar, Fernando Rodríguez Estévez, que aí firma como Pitoniso Fer. Benvido, Fer. Claro. ¿Qué tal, Antón? Buena cara, hombre, pitoniso, porque me he llevado el resultado de nuevo. Una vez más, y ya son unas cuantas, ¿eh? Pues sí, Nada, sí. encantado de estar aquí contigo y hoy, bueno, pues con varios invitados. Hay uno nuevo que la verdad es que, como digo yo siempre, cuantas más ventanas en este bar, mejor programa. Y nada, encantado de estar aquí. Bueno, vamos a hablar de esa derrota que, bueno, fue una derrota no tan dura como otras, luego la analizaremos, pero bueno, ya casi pensando más en el Sevilla que en el Real Madrid. Pois sí, penso que hai que pensar xa no seguinte partido, no vindeiro partido fronte ao Sevilla, porque se fala de partidos importantes, máis ou menos finais, ese partido é realmente importantísimo para as opcións do Celta de xogar en Europa a vindeira tempada. En Vigo tamén está o celtista de pro, profesor titular de Filoloxía da Universidade de Vigo, Jorge Luis. Bueno, benvido, Jorge, unha semana máis ao Bar Celeste. Que tal? Como estades? Pois sí, aquí andamos para falar sobre todo pois iso do partido do outro día, aínda que coincido con vos en que xa temos que ter pois a cabeza posta no que ven por diante, que penso que son onde pois nos imos xogar todo, esa é a nosa liga, os nosos compromisos, os nosos partidos para ter que, bueno, gañar sí ou sí, sacar os máis puntos posibles para ter algunha opción de xogar en Europa o ano que ven. Pero é verdade que de todos os partidos penso que este ano se perderon, este penso que foi o que mellor sensación deixou no último momento e donde penso que o equipo sae non reforzado, pero sí cunha disposición de xogo un pouquiño distinta do que pasou pois, en outros partidos que se perderon tamén de un modo semellante, porque realmente non foi igual. Foi un partido para comentar, como imos facer agora, pois interesante porque pasou por diferentes fases e penso que nos vai dar para falar un chisco. Pois sí, un partido no que a decepción é o resultado, pero non necesariamente a imaxe, sobre todo na segunda parte do Celta. Bueno, Susi está entrando e saindo porque semella que ten problemas coa conexión. Se consigue que se estabilice a conexión, pois presentarémola nuns intres. Bueno, temos un convidado, algúns de vos xa sabedes quen é no chat, alguén que coñezo do programa do noso amigo común Pablo Verdeal, o señor Pablo, tamén celtista de pro e que fai o seu debut hoxe vestindo a celeste no Bar Celeste. Mario Seijas, Mario, benvido e grazas por estar aquí no Bar Celeste. Pois moi boas, un honor pasar por aquí polo Bar Celeste, así como tertuliano e non como seguidor ou como iso, e de celeste non meño moito, pero bueno. Bueno, pero o celeste está no corazón, bueno, tamén, aunque a camiseta non sexa celeste, pois é celeste tamén, non? Está ben, está ben. Bueno, sempre facemos esta pregunta aos colaboradores que veñen por a primeira ocasión, na primeira vez,
queríamos simplemente, Mario, preguntarche pois como naceu o teu interese polo Celta, ata onde chega, onde comezou e por que ese sentimento azul celeste fai parte de ti. Bueno, pois eu así para comentar así rápido, eu son de Vilalba, creo que a peña máis lonxeva do Celta creo que é Dalí, de Vilalba, e o meu avó, meu padriño, pois era celtista e de aí me nace. De aí me nace. Eu cando era pequeniño pois había esos típicos intereses de certos familiares en que se o Madrid, que se o Barça, que se estas cousas. E de pequeno, pois bueno, sí, o fútbol gustábame, era máis popular e tal, pero ao final o sea, xa sin ser porque meu padriño nunca me dixo nada, o sea, naceu de min propio o tirar polo Celta, o animar ao Celta e o seguir ao Celta. E aí vai un pouco o conto. De feito, mira, teño aquí unha cousa, unha reliquia así pequena, o carnet celtista de meu abuelo, do ano, non sei nin de que ano é, se che digo a verdade ahora mesmo. Pois mira, do 79. Bueno, non se ve ben, creo. Non enfoca ben, bueno. No. Pero da peña celtista, bueno, pois de por aí nace todo. Do tema da peña lonxeva, de tal, de que seña meu avó pois celtista iso, e bueno, ali hai bastante afición, salvo aqueles anos no que o Deportivo pois digamos que tivo esos éxitos e todo iso, a verdade é que Vilalba é bastante celtista. Hai algún intre en especial, Mario, que lembras como aí o momento no que chegaches ao Celta ou no que dixeches este é o meu equipo e non o Madrid, o Barça, o Deportivo, que a ver, outro? O sentimento como tal, pois non sabría decir. O que sí que teño claro é que o momento máis de decir, bueno, eu daqui a que morre eu son celtista. Ese foi o ascenso de segunda división, porque levaban moito tempo indo os partidos en segunda división, claro, daquela pois non estaba a cousa tan bonita, sabes? Aquilo de xogar con Fajardo, con Ariel Rosada, con xente por aí, pois era esos cedidos como Pedro Botello, esas cousas así raras, e cando, bueno, pois ese tema de que si surge Iago Aspas, a mí gustábame moito Dani Abalo, esos xogadores aí de tal, e bueno, aquel ascenso que ademais fora un partido paupérrimo, só le faltaban darse chuchos entre eles, porque a verdade é que ningún quería atacar nin eso, firmábase o ascenso xa antes do partido, o sea, un empate para o ascenso, e bueno, aínda que foi un partido así, eu non parei de chorar e de todo, o sea, foi algo, a verdade, que me marcou moito e despois de habelo pasado tan mal, foi isto de decir, bueno, eu aquí ata a morte. Pois esas cousas sempre ocorren. No meu caso ten que ver con meu pai e con ir dende que era moi pequeno, pero sempre hai intres que un lembra, xa que aí tiñas o carné do teu avó. O meu avó paterno, pois cando eu nacín xa non podía ir ao Celta. E digo que non podía por cuestións de corazón, por cuestións cardíacas. O médico dixéralle non vayas porque has ter problemas e deixou de ir miña naiciña, eso sí o que é estadio. perigoso. Sí. Esa era a época na que, por suposto, a Celta non saía pola televisión, non había retransmisión de partidos en directo do Celta xeralmente, e entón, pois, iso axudou a súa saúde. O outro avó sí que ia o Celta e lembro ir con el tamén, que como co meu pai. Bueno, penso que unha cousa positiva, non, desta derrota perante o Madrid, ademais de que, bueno, houbo boa imaxe, sobre todo na segunda metade, é que o Celta segue séptimo, segue aí con todas as opcións realmente intactas polos resultados que se produciron ao seu redor. Pero que lle faltou, Jorge, Fernando, Mario, quen queira que chimpe e responda, que lle faltou ao Celta para sacar algo do Bernabéu neste partido? Era difícil, 3-0, despois 3-2, pero houve opcións, pero que lle faltou ao Celta? Home, penso que lle faltou meter esas tres ocasións que Courtois espectacularmente parou, non? O sea, penso que o plantexamento dende o principio de Claudio foi sair con case todo para intentar marcar o máis cedo posible e logo intentar xogar un pouco con esa situación. E claro, case se consigue, pero, bueno, é o que dicía él, ¿no? Que tiña que ser un partido perfecto e non foi perfecto ao 100%. Quero dicir, os primeiros 15 minutos foron bastante bons
saímos, como xa digo, creo que con todo. Tivo aí Marcos Alonso un par de ocasións que de ter entrado, pois, claro, xa a cousa cambiaba. Unha mano tamén xa a principio de Courtois, que tamén desbaratou unha posibilidade. E o Madrid, pois, nestes últimos tempos está a facer un pouco o mesmo. Está a xogar con a calidade de dúas estrelas, pouco máis, facer contraataques. Realmente o que fai o Madrid agora con equipos que xogan e intentar pois, dar ese contraataque. E aí xa, claro, co primeiro gol, que sempre, bueno, xurdiu aí unha circunstancia un pouco estrana, creo que nos venimos un pouco abaixo, deixamos de xogar durante un tempo bastante longo e con un equipo destas características, pois ese ten o resultado que tivo, pero logo voltamos outra vez a xogar. Evidentemente, os cambios foron clave e penso que o que faltou foi iso, que esas ocasións que tivemos. Houve un momento do partido que creo que cando xa íbamos 3-0, que tiñamos nós 7 tiros a porta e o Madrid 4. O sea, ao final, esas cousas son as que marcan. Non tes calidade, faz 2 contras, 2 tiros fantásticos, 2 goles inapelables, claro, ao final, pues, tes que remar, como din os argentinos, remar en dulce de leche, ¿no? Remar contra as dificultades, foi un pouco complexo, pero faltou nada, que eu penso que merecimos ese empate. Se non se chega a marcar ese 3-0 tan cedo, un 2-2 hubiera sido o lóxico para un partido como que se xugou outro día, e faltou iso, un pouquiño máis de acerto, xa nin tan sequera os cambios antes, porque penso que tal e como se desenvolvía o resultado, pois sí, o mellor podías ter feito algún cambio antes, pero chegar a un bom momento con ocasións, con oportunidades, penso que eso, que faltou acerto, estar un pouquiño máis tensos neses momentos 20-25 minutos que deixamos de ter tanta presión. Houve mesmo unha na que a física xogou en contra do Celta, Sí. porque o balón deu a volta e non foi para dentro, senón que voltou cara atrás, ¿no? Que case parecía unha bola de snooker, ¿no? Dando a volta. Eso le pasa al Real Madrid a nadie más, o sea, esa situación es tremenda. A ver, yo coincido con Jorge, evidentemente, el arranque es muy bueno, sobre todo con esas 2 ocasiones que en una yo canté gol, o sea, en la mano que mete Courtois a ese cabezazo, yo canté gol directamente, o sea, estaba en el bar y canté gol claramente, pero es como si el tiempo se parase y de repente aparece la mano de Courtois. Es verdad que justo después de ese momento inicial, que el Celta empieza muy fuerte, el Celta como que se apaga un poco y yo lo vi más tímido de lo normal. Es decir, el Celta normalmente con Claudio le da igual contra quién juegue y dónde juegue, que empieza a jugar rápido, empieza a atacar, pero en ese tramo, justo después de ese arranque, el Celta es como que parecía que le había cogido miedo al partido o al rival y se le vio muy tímido, dando pasos demasiado seguros atrás, sin atacar demasiado. Y luego en la segunda parte, bueno, pues yo creo que la mejor parte del Celta en este partido fue en el tramo final, es decir, con el 3-2, el Celta fue capaz de atacar, pero sin volverse loco, o sea, atacar con mucho orden. O sea, de hecho, encerró al Madrid de una manera, me parece que excelente, o sea, tácticamente y manejando el balón de una manera increíble. O sea, yo no recuerdo al Celta en muchas ocasiones ver encerrando al Madrid en su campo de esa manera. Entonces, bueno, esa para mí fue la mejor parte, ¿no? Y ese es el morir en la orilla que decía Claudio, ¿no? Pero bueno, esa es la parte que me llevo yo. Es decir, si el Celta es capaz de hacer eso, y lo vuelvo a decir, como dije el otro día, el futuro es muy bueno, porque realmente es gente muy joven, o sea, el equipo está formado por gente muy, muy joven, que está actuando en escenarios increíbles, con muy poca experiencia en primera y haciéndolo así. De manera que faltó eso, que la física un poco nos diera ahí digamos, el de ese gol y nada, a puntito de sacar un punto. En contra del Celta, voy a decir que realmente al Celta lo que lo mata en este partido, y yo insisto, creo que, bueno, insisto, no lo digo, el resultado para mí es justo. El Celta defiende muy mal el tercer gol, que me parece un gol clave. Lo defiende horriblemente mal, porque no es un contragolpe, es una jugada con los dos equipos más o menos plantados en el campo y ves a Mbappé completamente solo, sin ninguna marca, y esa es la clave. Y lo decía un poco Claudio, en el descanso les convenció de que iban a remontar. Y estoy seguro de que se lo creyeron porque este equipo ha remontado 1000 veces en 1000 situaciones. Entonces, ese gol, que está fatal defendido, pero muy mal defendido, es lo que mata al Celta al final, yo creo. Sí, por eso ese 2-2, penso que sen ese gol hubiera sido xusto.
realmente eu non lembro este ano o Real Madrid intentar pechar un ataque dun equipo como o Celta nin pedindo ahora. Sí. Creo que é a primeira vez Sí, sí. que estaban máis pendentes de que como non remate isto pronto poden empatar, realmente estaban xogando con moito medo no corpo. La cara de Ancelotti era un poema. É que o Madrid está a piques de completar unha tempada en branco e non gañar este partido pois prácticamente deixaba a Liga xa en mans do Barcelona. Mario, como viches ti o partido? Pois eu coincido moito no que dixeron aquí os compañeros, sobre todo recalcar algo que dixo Fer, o tema de que na segunda parte se estivo encerrando moi ben o Madrid. E penso que eso foi algo crucial, porque na primeira parte precisamente o que non tivemos foi quizáis ese poder defender co balón nos pés, porque un equipo que realmente ten tanto potencial arriba, se o deixas que che ataque, pois obviamente ao final, quer decir, ten xogadores dunha calidad tremenda que claro, chegou un momento de que ao final no partido íbamos 3-0, tampouco con unhas ocasións super claras, pero que claro, para eles unha ocasión destas é totalmente clara ou moito máis fácil, moito máis doado de finalizar. Entonces o tema de ter o balón e de poder defender con balón, por iso quizáis o tema de sustituir a Sotelo e de ter un pouco máis o dominio, porque a verdade é que Sotelo sempre estaba un pouco máis, obviamente sempre últimamente nestes partidos sempre o mete como un pouco máis media punta, pero non, digamos que non ten esa facilidade de dar a volta, de ter o balón e dar a volta como pode ter Ilais, porque aproveita moi ben o seu corpo. Sotelo ten moita máis creatividade, moito máis peligro cando xoga un pouco máis atrás e cando ten o balón e pode ver cara adiante, que é un gran pasador. Si eso tamén lle sumas que quizáis, ao meu xuízo, non vou decir que é culpa del, ni moito menos, pero, por exemplo, tendo un porteiro que che dé puntos, porque quero dicir, Guaita creo que é un bo porteiro, é un porteiro de nivel de primeira división, que é un porteiro que o fai ben, pero este ano creo que se quedou un pouco estancado, quizáis polas lesións, polo inicio de temporada e edade arrastrar esas lesións e vamos, que claro, a esas edades curar unha lesión pois levalle moito máis tempo, o rendemento foi peor e non é que seña un mal porteiro, pero claro, xa non che dá pois esas paradas que ao mellor simplemente con que un dos goles ou fixese unha boa intervención, pois igual estaban aí o puntiño que igual nos abría a gloria. Entonces, quero dicir, eu penso que é un factor de varias cousas que ao final son pequenos detalles, pero que claro, sempre con esa clase de xogadores a moeda sempre que acaba caendo para o lado do Real Madrid. Pero pensades que neste partido en particular Guaita foi un problema porque realmente os goles que marca o Madrid son realmente case que imposibles de parar. Bueno, eu creo que no último pero quero dicir, non é botarlle a culpa, senón refírome a ese tipo de porteiro que ao final che saca unha parada desas que sacan poucos porteiros ou que tal, e che dá esos puntos, porque este ano Guaita non nos deu puntos. Eu estou de acordo tamén con iso, xa sabedes, o temos falado noutras ocasións. Si é verdade que esta vez eu penso que hai 2 goles inapelables, que aí non hai ningún portero que chegue, eso teño claro, pero neste que menciona Mario sí que penso que sobre todo cando ves a cámara lenta te das conta que Guaita ten esa cousa que lle pasa nestes tempos. Supoño que, como falamos outro día, polo tema da confianza, pola correcto, a lesión. O sea, que non se tira, pasan un par de segundos o nos que deixa caer o corpo dunha maneira un pouco estrana, o sea, non ves realmente un estiramento, unha saída cunha velocidade que debería ter un portero da súa calidade, non? E penso que tamén aí pois pasa o que pasa. É verdade que tamén fixo neste partido bastantes máis paradas que noutras veces, pero tamén lle pasa un pouco mesmo. As paradas que sempre realiza que son importantes son cando non ten que facer moito movimento, cando o balón lle chega moi ben, cando non ten que sair demasiado, cando realmente non ten que facer pouco no movimento do corpo, que é aí onde pois podes alcanzar balóns que poden chegar pois máis xustiños, non? E penso que aí pois tamén tivo a súa non culpa, porque non é culpa, pero si é verdade que analizando toda a tempada onde se perderon pois o mellor 15-20 puntos ao longo da tempada, pode que bueno, algúns puntos si estivesen conectados con iso, non? Se estás un pouco que
esa gol que ti chegas tarde é xusto que defendemos moi mal, pois claro, se xuntan unha tormenta perfecta e claro, a bola entra dentro con culpabilidade de todo o mundo, non é unha cousa, digamos. Sí, yo estoy de acuerdo con eso que decís de Guaita, que es verdad que este año evidentemente se nos han ido puntos por culpa de él. Creo que sí nos ha dado puntos, pero menos que el año pasado. También ha habido momentos en que Guaita nos ha dado puntos. Me estoy acordando ahora del partido contra el Mallorca, en Mallorca, por ejemplo. Sí. Pero insisto, yo soy de los que pienso, y lo vengo diciendo mucho tiempo, que Guaita no debe seguir el año que viene en el Celta. Aún así, digo que nos va a seguir dando en lo que queda y que nos ha dado, es verdad que esta temporada nos ha dado menos que la temporada pasada, pero creo que el ciclo de Guaita, estirarlo un año más, sería perjudicial para el Celta. É máis coa ficha que cobra, además, porque eso hai que telo en conta. Bueno, eso ya, claro, ya no llevo yo ese tema, pero seguramente sí cobre bastante. Para min, rápidamente, as chaves do partido serían pois golazos do Madrid, sobre todo esos dous primeiros que ocorren nun espazo de 6 ou 7 minutos, máis ou menos, ¿no? Que case que dá a sensación de que pois, o Madrid vai meter 5 ou 6 goles ao Celta, porque claro, eses disparos e despois comeza a segunda metade e o terceiro gol, pois xa daba a sensación de que as cousas estaban totalmente perdidas. Entón, o acerto do Madrid, porque ten xogadores para iso, porque finalmente os cartos son o que son e o talento dos xogadores é o que é, e meten eses goles como poderían non metelos, porque o Madrid tamén fixo partidos lamentables nesta tempada e eses goles non entraban, pero neste partido sí que entraron. E despois Courtois, que, como di aí Jaime Soto, foi o mellor do partido, a lo menos dende o punto de vista do Real Madrid, é un dos mellores porteiros do mundo, non? A partir diso, coas cousas moi en contra, que coidades que troca na segunda metade para que o Celta realmente se veña tan arriba? Son os trocos de Claudio, é a especie de pep talk, non? Esa especie de discurso que supoñemos que fixo no descanso. Como se pode explicar un Celta tan diferente na segunda metade? Para mí hay una clave, y yo creo que es la semilla del futuro, que es que el Celta con 3-0 no se desespera. O sea, eso me parece fundamental. O sea, en un estadio como el Bernabéu, con un 3-0 tú al Celta no lo ves desesperado. O sea, ves que siguen con la misma idea, con el mismo juego, y nadie se sale de su sitio. O sea, nadie de repente deja de jugar, nadie se va psicológicamente ni físicamente. O sea, eso me parece la gran esperanza de este equipo. O sea, un escenario como este. Y luego, bueno, para hablar de nombres propios, es que Yago lo vuelve a cambiar todo. O sea, es tremendo. O sea, es que en un cuarto de hora, en un estadio como este, da un pase que nadie ve, solo lo ve él. Y afortunadamente lo ve William, porque hay que dar ese pase, pero el delantero tiene que verlo también. Y lo acompaña perfectamente. Me parece una jugada perfecta. Entonces yo creo que esa es una de las claves, Yago Aspas, en la segunda parte. Totalmente, eu coincido con Fer, creo que actitudes, se ti non tes actitude por moito cambio que fagas ou por moita charla que che dean, tes que, bueno, intentar estar calmado, e penso que se fixo ben, que se estuvo calmado, se xogou con tranquilidade, pero penso que os dous cambios, non solamente o de Aspas, penso que a entrada de Ilaix foi tamén fundamental, porque a partir de aí o centro de campo empezou a funcionar de outra maneira, en parte por lo que dicíades antes, ¿no? Porque unha persoa que xoga máis co corpo, que é capaz de ver tamén certas cousas, non ten tanta sorte, en tanta calidade, pero era xusto que nos facía falta aí, non? Claro, eu que penso que o de Iago outro día foi de marcar, non? Que sigue, aínda que saia cando sae, fai sempre unha lección magistral de o que é un xogador desa calidade. Quero dicir, ese pase eu penso que foi, por moitas veces que o ves na televisión, te das conta como todos os xogadores do Real Madrid están como conxelados, dicendo como é posible, o sea, de onde saiu esa visión, ese pase, e logo, claro, tamén, pois que William estivo moi atento, eu penso que outra vez un dos seus mellores partidos nos últimos tempos, sempre estamos a decir que non estaba ben, que lle falta estar un pouco aí, penso que este foi o camiño para a recuperación, penso que outro día fixo un partido excelente, estivo aí, fixo xusto algo que non estaba a facer noutros partidos, que cando chega a bola ve perfectamente onde está a porta e tira, o sea, non se para, non pensa, non intenta facer regates, sinceramente coordina perfectamente ese pase, e que Iago estivo excelso, non solamente ese, outro pase que dá con o Cotacón cando foi a oportunidade do gol, da bola esta do backspin, eso foi unha xogada magistral, non?
E aí empezou, digamos, que o motor do Celta a ter unhas cantas revolucións máis, non? Penso que iso tamén fixo que esa boa disposición que se tiña aumentara. Entón, eu penso que foron cambios importantes, pero coa disposición que se tiña e que por unha boa parte da segunda metade todo o equipo creía que era unha cousa factible, o sea, que se podía empatar e se podía incluso hasta remontar, penso eu. Entón, penso que esas dúas cousas foron o que fixeron que aí sí que na segunda parte, neses últimos intres do partido, as cousas saíron ao 99% ben, o único que faltou, claro, foi o acerto e que ese segundo pase pois entrase, ¿no? como primeiro. Bueno, eu creo que, como sempre, os partidos de Claudio duran moitísimo. Sempre saca uns 11 ou sempre saca un equipo un pouco máis físico ou para desgastar o rival. Normalmente sempre intenta esos primeiros minutos intentar que o ritmo do partido suba, porque sabe que o forte do Celta e co balón nos pés e cos xogadores que ten de talento, claro, na segunda parte necesita espacios e necesita poder xogar. Claudio leu, como sempre, leu moi ben o partido e buscou máis profundidade porque o Madrid estaba coas liñas bastante adiantadas, a pesar de que tampouco estaba tendo un xogo moi fluido, pero sí ten sempre a liña moi adiantada. Entonces fixo un pouco o que fixo contra o Barça, non? Meter alguén que veña entre liñas e descarga o balón rapidamente cara a unha banda ou outra. Ese foi o traballo de Iago Aspas. Tamén hai que decir que o tema de non ter tanto balón, claro, facía que Sotelo fora unha peza inservible nese 11, porque claro, un xogador pois, que é bastante técnico, de bo trato de balón, pero que a nivel defensivo deixaba bastantes ocos, pois claro, a entrada de Ilais deulle totalmente, cambioulle a cara ao Celta. Gañou moitos balóns, estivo moi activo, moi participativo, quer decir, tamén para dar volta, para todo, quer decir, para min Ilais fixe un partidazo. E despois, claro, pues, o tema de que saca precisamente esas pezas como Pablo Durán, como Williot, tamén a Hugo Álvarez, que a pesar de non habelo feito ben, pues, en teoría un xogador para ter o balón no pé, para filtrar pases, para digamos, atacar, porque Carreira tampouco tivo o seu día, en ataque non estaba ben, entonces intentou pues, compensar o tema de ter o balón co tema de poder atacar a profundidade. E claro, Williot con espacios é como un coitelo en manteiga, o sea, eso é unha maravilla. O problema normalmente de Williot sempre é cando arranca de inicio non ten ocos e claro, despois din, por que non xoga ben? Pois mira, aí tedes a explicación, porque é un rapaz que con ocos é unha maravilla, pero sin ocos pois atragántase bastante. Entonces, claro, con Pablo Durán aí tamén entrando e tal, o Madrid sufriu moitísimo, o sea, podemos marcar. E tamén decir que falábamos de Courtois como un dos mellores porteros do mundo, pero que ata Paíso ten sorte, quer decir que lles resbalan os balóns para atrás e todo, quer decir, foi unha pena porque eu creo que a verdade é que merecíamos como mínimo empate, porque quero decir, a primeira parte foi súa, tiveron acerto, pero a segunda parte claramente foi nosa, e creo que Claudio aí sí obrou moi ben. Para min, quizáis, tamén hai que poñerlle un pouco ese debe aí a Claudio nesa primeira parte, porque sei que é o Madrid, pero acadar un 3-0 en contra non pode ser contra ningún equipo. Creo que aí sí que equivocouse en sacar un equipo tan, digamos, blando no medio campo con respecto aos xogadores do Madrid, que todos sabemos que son xogadores moi físicos e con moito recorrido, e para min Ilais xa tiña que haber entrado de inicio, ou bueno, Ilais, ou quero dicir, ou incluso Damián con Ilais, facer algún cambio, pero quero dicir, necesitamos un pouco máis de, digamos así, de músculo no medio campo. Sí. Non sei se o problema é unha sabotaxe do sinal por parte da Universidade de Cambridge ou non, pero a ver se o sinal de internet funciona. Temos dende Vigo tamén a Susi Bugallo. Susi, que tal? Hola a todos, sí, solucionados, creo, os problemillas técnicos. Un pouco baixo son, pero non sei se... Está baixo? Sí, un pouco baixo, pero non sei se se pode arranxar iso ou non. Pois,
pero... Déxame ver se teño algo. Se le oye muy Escoítase bien, baixo. pero un pouco bajo. Verse sí, pero escoítase baixo. Escoítase baixo, pero escoítase ben, sen cortes, pero un pouco baixo, sí. Un pouco baixo. Bueno, pode intentar sair e voltar a entrar nun bocadiño se Pois vede que a está ver moi se iso baixo. funciona. Bueno, pois vémonos nun ratiño se consigo Segue, solucionar. segue a Saudiños a sabotaxe todos. de asillas, evidentemente, a ver se se pode arranxar para que volte Susi a escoitala ben, porque ademais hai algunhas cousas que seguramente quererá comentar. Ata dentro dun ratiño, espero. Moi ben. A pregunta que ia facer, xa que falades de Ilaix, que entrou na segunda metade, quizáis tería que ter entrado antes, era este un partido para Iago Aspas de cara? Hombre, a mí me parece que realmente Yago lo que hace cuando entra, a lo mejor no lo podía haber hecho si llega a ser titular. O sea, que al final yo creo, visto lo visto, que la decisión es buena. Además, bueno, estamos en una época en la que ya hay que dosificarlo y evidentemente no voy a criticar que se le haya sacado tarde porque Aspas lo hace increíble y coincido con Mario en que Moriba estuvo muy, muy bien. O sea, me parece que si ese nivel lo consigue mantener, que es el problema que tiene, que de repente Moriba, de repente un par de partidos, ves que sube de nivel y luego vienen 2 o 3 que vuelve a desaparecer. Entonces, claro, a mí me gusta ese Moriba. Yo el año que viene quiero al Moriba que vi en el Bernabéu. Entonces, claro, esa es la idea, ¿no? Entonces, bueno, vamos a ver si consigue un poco más de regularidad y nos podemos quedar esa versión. Yo no criticaría así a todo pasado a los cambios de una manera tan clara. Me parece que, bueno, creo que es una plantilla con oportunidades realmente muy, muy repartidas. Me parece que Claudio ha hecho algo que no recuerdo que hiciera ningún entrenador aquí. Realmente, o sea, está rotando yo creo que al máximo la plantilla. Y bueno, no sé, a mí entrar en discusiones de si unos minutos antes o después, no sé, me parece un pouco ventajista. Yo Bueno, me quedo con lo que decía dije sobre antes. todo porque a aportación de Iago foi tan espectacular que un mesmo chega a pensar que con eses espazos que deixa o Madrid, quizáis este era un partido para que Aspas saíse no 11. Simplemente esa era a reflexión. Bueno, eu creo que é un pouco, pois depende, se yo hubiera deixado o Madrid na primeira parte, pero creo que a primeira parte foi máis intensa por parte do Madrid. Non teño claro se Iago de inicio houvese sido tan determinante. Obviamente Iago é Iago, o sea, Iago podeche facer un fillo en unha baldosa, o sea, é un xogador excepcional. Pero claro, teño as dudas de porque nos falta información acerca de como está físicamente, acerca de certas cousas. E aí é onde entra pois, o tema de que supoño que Claudio pois é quen sabe ou quen iso. De feito, a Iago hai moito tempo que non o vexo en entrevistas falar como fala do tema da súa suplencia ou de cousas así, que é totalmente sincero e está totalmente tranquilo, veselle de outro modo que non se lle vía con Benítez, que era como que parecía que estaba roendo na lingua. Entón, pois, que si era? Pois non o sei, non o sei. Quer dicir, eu creo que Iago nunca sobra nun 11, pero igual o entrar na segunda parte igual sí que lle axudou a que fixera o partido que fixo. Sí, eu estou de acordo con vos. Eu penso que non era un partido por todo o que vimos este ano, o típico xogo do Madrid non era un partido para xogar dentro do principio. Penso que o que decíades, non? O cansanzo do Madrid a segunda parte pois tamén fixo que el saíse pois fresco con ideas. E penso que cando, sobre todo, se o equipo lle responde, que penso que eles mesmos xa están máis acostumados a que isto pase así, non? A que el entre no 60, 65, unha cousa así, ou a segunda parte, e aporte a partir de aí, non? Creo que era un partido para facer pois o que se fixo, porque non se fixo mal, que os primeiros 15, 20 minutos, bueno, a dinámica de ataque foi boa, e o mellor pois non conseguías ter eses ocos que logo tiveches porque estabas mellor, non? Eu penso que tamén son cousas que non sabemos moi ben, pero eu me fago pois unha pequena idea de que quizáis pois o físico evidentemente non está ao 100% para estar un partido que require de presión, que require de estar moi constante, moi pendente, e non era, que penso, un partido para unha titularidade.
Y luego que vienen ahora 3 partidos seguidos y al final yo creo que Claudio piensa un pouco tamén a medio largo plazo. O sea que, Es que bueno, es dosificar, mucha... porque Sí. agora, claro, o partido do Sevilla vai ser fundamental, Mm, empezando por aí, que ese xa é un partido clave sí o sí, non? Entón sí. tamén, bueno, as rotacións que fai, como ti deseches, creo que el sabe perfectamente cales son as armas que ten na súa man e sabe que ten que xogar con todos, contar con todos, facer pues, alineacións moi diversas, cambios cando sexan oportunos, porque son eu penso que el conta con todo o mundo. Esta rotación é o que lle vai permitir poder chegar ao final Sí. con garantías, non? Penso que Ujú. sí, con todo o que temos por diante, non era un bon partido para desgaste, non? Mm. En un partido no que o Celta encaixa eses 3 goles, vos notade a falta de Starfelt na defensa? Porque é unha baixa importante, pero hai partidos nos que semella que se nota máis que noutros. Eu a verdade é que é complicado valoralo porque, quero dicir, a verdade é que Joel Lago está facendo un traballo moi parecido ao de Starfelt, o sea, quero dicir, sendo moi contundente atrás. O partido que xogou Carlos tamén o fixo ben, creo que non ao nivel de Starfelt, e creo que Joel tampouco aínda, a pesar de facer bon partido, non ao nivel de Starfelt, pero, quero dicir, non creo que haya tanta diferencia como para que se notase ou como para que fose determinante no resultado. Entón, eu a verdade é que non me atrevería a decir si está Starfelt cambiaría algo ou non, pero creo que, por exemplo, o nivel que exhibiu Joel non anda lonxe do del. Entón, eu, a verdade é que estou moi ledo, porque a verdade é que eu era un dos que sí que creía que Joel podía facer bons papéis, pero sempre desde o centro da zaga, non no lado dereito, a pesar de que tamén fixo un gran partido contra o Villarreal, pero creo que a súa posición é no centro da zaga e que, bueno, o rendemento está saindo moi ben, outro rapaz da casa que pode sumar aí. Bueno, y además nos está viniendo abajo con jugadores de una talla bestial, porque el otro día con Lewandowski ya lo hizo muy bien, ahora con Mbappé, claro, ¿qué pasa? Starfelt para mí es titular indiscutible y el Celta evidentemente lo nota, pero claro, no hay mal que por bien no venga. En este caso estamos descubriendo a Joel Lago, que pues nos está diciendo que tenemos ahí también futuro, con lo cual, bueno, pues evidentemente yo lamento la baja de Starfelt, pero bueno, pues estamos viendo a un nuevo defensa nacer ahí en la cantera, ¿no? Sí, eu creo Sí, que bueno. o máis positivo é iso, non? Xusto porque temos unha actuación soberbia con Lewandowski outro día e que faga unha cousa moi semellante con Mbappé, que realmente os dous tipos de despistes, que tampouco son despistes seus, pero, bueno, son ocasións que Mbappé pode aproveitar para encarar, son as dúas ocasións de gol, non? Pero o resto do partido pues, foi quen de contenelo tamén por condicións físicas. Eu penso que contivo bastante mellor a Lewandowski que a Mbappé outro día, tamén porque son xogadores pues, de características físicas moi diferentes, pero eu quedei contento con iso, con que temos aí unha opción de un nivel que vai pues, polo camiño de outros xogadores dos que están comezando a despuntar este ano, non? E aí penso que sempre facemos isto, penso, falar moito do futuro, pero que penso que é importante, porque non é un futuro que estea fundamentado en a ver que pasa, é un futuro que está fundamentado no desenvolvemento de cousas que xa estamos a ver. E ese é o mellor dos futuros, ¿no? Sobre todo cando un equipo se basea en tanta xente nova como este ano, ¿no? Ver que funcionan e que esas pequenas cousas que lles pasan é algo que co tempo e aprendizaxe fajarse nos partidos van mejorar. Eu penso que é unha cousa moi positiva. Y Mbappé se llegó a enfadar el otro día, ¿eh? Acabó harto de Joel. Cando lle dixo ali no suelo, non sei que lle dixo, pero non lle gustou nada. Porque se tirou o chan dun xeito evidente, non? Bueno, cabe decir que tamén que son, para min, dous perfiles, a pesar de ser os dous máis perfiles de típico central, aguerrido, que loite, que tal, o sea, Joel ten mellor saída de balón, pero Starfelt para min é un pouco máis contundente, é máis intelixente a hora de ser, vamos, de facer coberturas, de ser contundente ahora nos metros finais para defender. Pero creo que tamén a Claudio lle gusta máis o perfil de Joel, o sea, en plan, a Claudio é moi de se poido ter un tío que me defenda ben, pero a maiores que me dé esa responsabilidade co balón
para sair con el ou para telo no campo rival, pois obviamente que eso lle gusta moito a Claudio, e por iso creo que tamén a saída da Aidú e os non minutos que tuvo Aidú veñen por ese lado, vamos, por esa idea de Claudio. Sí, eu penso que é importante e ademais coincido co que di Jorge de que é normal que un equipo como o Celta, con estes xogadores que veñen de abaixo, que están a formarse, pero dun xeito impresionante en primeira división, despois de facer boas tempadas en categorías inferiores, é normal que falemos do futuro, porque realmente é un equipo que dende o presente olla a cara ao futuro, porque o futuro está aí, está por vir, está por construirse, non? Entón é importante tomar as decisións correctas para que ese futuro se consolide e vaya mellorando, tendo en conta os da casa e algunha que outra incorporación que poda mellorar as cousas, non? Entón eu estou moi de acordo con ese comentario. Non é extraño que falemos tanto no programa e que se fale tanto en xeral do futuro cando o equipo é tan xove e esta é a primeira tempada completa de Giraldez no banquiño, non? Entón, Totalmente. Sí, é que mismamente falamos de Ilaix, así como un xogador que en plan, queremos este Ilaix, temos tal... Ilaix ten 21 anos. O sea, isto é, o sea, en plan, é de tolos, porque temos unha serie de xogadores que o rendemento que dan, parece que levan, sabe Dios cantos partidos e tal. Bueno, que Ilaix xa leva, sí. Pero quero dicir que hai que pensar que ten 21 anos, é igual que Williot. Williot ten, bueno, non sei se comprou 22 Ilaix agora, pero quero dicir, Williot agora ten 21, como Fer López, quero dicir, é que temos unha serie de xogadores todos novos que nos parece que levan 1000, pero no, son rapaces. O sea... Claro, lo que sucede es que Ilaix juega en una zona que para mí es muy sensible, en el medio del campo. Entonces yo creo que ahí el Celta tiene que tener cuidado y armarse bien. Entonces, claro, a mí, evidente, lo que decía antes, dame esa versión de Moriba, evidentemente tiene razón y hay que tenerlo en cuenta, es jovencísimo, pero lo dicho, es una zona del campo muy sensible. Esa es la del mediapunta famoso que llevamos pidiendo que venga uno por fin para ayudar un poco ahí, pero bueno, eso es un debate ya para el verano. Sí. E incluso cando, por exemplo, falabas antes do eso, ¿no? Sempre temos falado noutros partidos de Fer López, ¿no? Esta vez quizáis non foi o mellor partido que fico, pero aínda así, incluso cando un xogador deste tipo non fai o seu mellor partido, deixou moitos detalles de clase, que maravilla, de calidade. Que maravilla. Claro, é unha cousa maravillosa, ¿no? Que aínda cando non están ao 100% son capaces de sacar detalles de calidade extraordinaria, ¿no? Entón, claro, aquí estou pues, moi tranquilo de cara ao ano que ven. Como decía Fer, bueno, falaremos do verán se se fan ben as cousas, pero que realmente, claro, é xente que o que te decías, que pensan que levamos aí pues, un montón de tempo, pero que xente que leva moi pouco e que ten pues, todo por diante e que aínda así están a mostrar unha calidade sensacional. En un escenario como Bernabéu, ademais, porque claro, iso tamén é importante, o contexto tamén conta. En Madrid, precisamente, está Marta Comesaña, que se engade o programa. Hubo problemas técnicos con Susi, pero aí está Marta muy bien. Pensa na Europa League, claro. Hola, ¿qué tal estades todos? Encantada de estar por aquí. Disculpademe que cheguei tarde, pero tiña compromisos familiares laborais e por iso non me pude conectar na hora prevista. Pero bueno... Que chaves, Marta, podes engadir do partido? Algunha cousa que che pareceu interesante para comentar? Levamos xa casi 3/4 de hora falando do encontro, pero non sei se hai algunha cousa que che gustaría comentar en particular desta derrota do Celta 3-2. Bueno, pois nada, outra vez a imaxe, non? Que un partido que parecía claramente gañado polo Madrid na primeira metade, que xa estábamos que xa estaban 2-0 e despois o inicio da segunda con 3-0 que parecía que estaba feito, pois este equipo que nunca lle perde a cara os partidos, nin sequera no Bernabéu con 3-0 e cun equipo supostamente moi superior, non? Entón,
para min a imaxe, eso primeiro, o que dicía Claudio na rolda de prensa posterior, que este equipo nunca se rende, non? E iso pois, é algo a valorar. Respecto ao que estabais dicindo cando me conectei, eu tamén quero falar de Joel porque me parece que bueno, que para min, que eu non sigo tanto Fortuna, ten sido un descubrimento espectacular, porque debutou no día do Barcelona e o fixo de 10, continuou facendo moi ben no día do Villarreal, non? Inclusive con Ayoce, que non é un tipo fácil de marcar, non? E outro día con Mbappé, que no Bernabéu, o sea, que é un chaval que non ten experiencia na primeira división e que non lle perdeu a cara ao partido en ningún momento e nen lle tremeron as pernas nen nada. Iso di moito, non? De Joel en particular e penso que da canteira, porque ao final todos os rapaces que ten saído de un ano a esta parte, desde que chegou Claudio, desde o minuto 1, a ver, cometen errores, é normal, pero desde o minuto 1 o fan espectacular todos. Claro que lles falta experiencia, que lles falta ás veces pernas, moitas cousas, pero en xeral é o que dicía Jorge agora, non? Temos que estar tranquilos de cara ao futuro porque me parece que aínda que nos despachos non se fagan del todo ben as cousas, parece que as xeracións que están aí atrás tamén como as que están agora no primeiro equipo son de calidade. Entón, bueno, iso que pode ser tamén que, non sei, que daqui a 3 anos a xeración que veña despois non sexa tan boa, porque ese é o problema que teñen os equipos que viven moito da canteira, non? Que pode pasar eso, que de repente tes unha remesa moi boa de xogadores e despois podes que ter outra que non sexa tan boa. Entón, claro, aí vas ter que xogar xa cos fichaxes e máis tal, pero se ten unha base de, vamos dicir así, dun 11 titular prácticamente feito por canteiráns que responden á primeira división, podemos estar máis que satisfeitos, é o que eu penso. Sí, penso que esa é unha reflexión interesante sobre o presente e tamén sobre, como dicía antes Jorge, sobre o futuro, non? Do Celta. E di aí Jaime Soto que é fermoso estar falando así deste Celta despois de perder no Bernabéu, é certo, porque o importante foi que a imaxe no partido pois acabou sendo unha imaxe que podería ter sido un 5-0, un 6-0, algo así, pero non, o Celta non perdeu a cara ao Madrid e tivo mesmo a oportunidade de conseguir algo positivo. Ese efecto de retroceso do balón que fixo que o Celta non conseguise marcar o 3-3, a min lembroume un pouco a un conto de Gianni Rodari no que hai un partido de fútbol e os adestradores dos dous equipos son dous bruxos. E entón non hai nunca ningún gol porque coa maxia dun bruxo a outra contrarresta coa súa maxia e así, pois realmente o partido é un partido que non remata nunca precisamente por iso. Cando vi a repetición pensei nese conto de Gianni Rodari que non leo dende que tiña, non sei, 10 ou 11 anos. Non mesmo podería un pensar que o bruxo era o señor Florentino Pérez, non? O que pensei tamén supoño que por a miña xeración, non? Pensei nese... Nos estamos moi marcados por ese momento Arconada daquel partido como con Francia, que foi unha cousa moi parecida. O balón escurreuse de baixo do corpo, fixo un movimento semellante, pero claro, aquel estaba un pouco máis perto da liña e acabou entrando. Aquel, en vez de ser backspin, foi forward spin, non? Pero sí, que tal parecía, porque quedou ali tieso no céspede dunha forma tremenda. E claro, estando sendo, pues claro, todo tipo de especulacións e de historias, unhas das moi divertidas, aí, non? Como que digas, a que te dicías dos magos, ¿no? Parecía que aí, pues, alguna cousa pasou, ¿no? Pero a veces é o que teña física.
Sí, claro, efectivamente. Se a física funcionase de outro xeito, pois estaríamos a falar doutra cousa diferente. Vou tentar meter a Susi tamén na conversación cando fagamos agora nuns segundos as avaliacións dos xogadores, pero quero saber se hai algunha cousa máis que vos gustaría comentar deste partido antes de entrar xa en avaliar algúns nomes sobranceiros do mesmo. Algúnha cousa que se queda no tinteiro? Fer, Jorge, Marta, Mario? Mira, eu quería comentar porque hai moita xente, pois, a mellor como a Marta, que a mellor, pois, por circunstancias, por traballo, polo que sexa, pois non temos todo o tempo da vida. A min gustaríame, por exemplo, ver máis as Celtas e non poido, pero si o Fortuna o sigo bastante e creo que, quero dicir, todo este traballo non é de agora ou de hai 2-3 anos de facerse as cousas, senón creo que o Celta no aspecto canteira leva moitísimos anos traballando moi ben, debe ser o que mellor fixo con respecto a outros departamentos, que creo que sí que hai moito debe, pero que si hai moito non hai eu creo que non hai remesas como tal. Creo que sí que se están formando moi ben os rapaces e saen cantidad de rapaces con moitas oportunidades. Eu, por exemplo, sálenme moitos nomes do Fortuna que podrían dar o nivel para min, porque, por exemplo, Manu Fernández, ainda que está en último ano de contrato, parece un xogador que perfectamente podría dar o nivel de Jailson, ou podría ser ese xogador dese perfil que poida estar de suplente ou partidos xogando de boa saída de balón de defensa. Miguel Román, que outro día incluso marcou 2 goles, é un mediocentro que teño clarísimo que se non está no primeiro equipo é porque hai xa 4 mediocentros que teñen un nivel alto. Óscar Marcos está facendo unha temporada espectacular e por iso tamén eu entendo que ao mellor o tema Alfon que estivo como 4 partidos espectaculares, pero ahora xa volveu a ese nivel esperado, porque o normal é que un xogador así non esteña todo o tempo tan alto. E quero dicir, hai un montón de xogadores do filial que lle teño, pero moito, é dicir, xa sin contar pois Ángel Arcos ou Burcio, que son moito máis novos, 18 niños, pero quero dicir que temos a verdade que moito futuro todavía e ainda xogadores que están en juveniles e tal tamén destacando. Creo que non é casualidade, creo que hai moito tempo que se está traballando moi ben a canteira e que a pesar de que foi un de rebote, porque hai que velo así, é unha realidade, é de rebote que agora teñamos este proxecto, eu creo que debe de ser a primeira vez en moitos anos que sí pode haber un proxecto deportivo máis claro. O sea, Claudio Giraldez, a canteira, traballando co Fortuna tamén. Creo que agora mismo empeza a ir por boa dirección o tema deportivo, pero bueno, xa sabemos os outros debes que ten o clube e non hai moito máis que comentar. Pois sí, claro, eu síntome un pouco, claro, non podo seguir o Fortuna do mesmo xeito ca vos dende os Estados Unidos, entón o que máis fago é ver os partidos, pois non os podo ver porque non teño acceso a eles de xeito sinxelo. Por iso, outro día, no programa do señor Pablo, eu falaba do interese que tería para min que os partidos das Celtas, por exemplo, se retransmitisen por YouTube, non? Xa sei que hai unha plataforma que non sei que, pero YouTube é a plataforma na que moitos equipos xa están a utilizar para ofrecer eses partidos. Pues, seguramente YouTube funcionaría mucho mejor que el GS360 Play, ya te lo digo yo, que va bastante a pedales. Totalmente. Segurísimo. Pois vou tentar introducir de novo aquí na conversa a Susi Bugallo. Susi, que tal? A ver se agora se che escoita un pouco mellor. Hola a todos. Ahora sí. Perfecto. ¿Sí? Vale. Sí, perfecto. Vale. Venga, empezamos otra vez. Después de mucho... Venga, empezamos desde el principio. No, encantada de estar aquí, que sexa un poquinho tarde por problemas técnicos, pero bueno, por lo menos para comentar aquí un poquinho a recta final e a valoración dos xogadores na última xornada. Pois imos con iso, se vos parece, porque, bueno, é un partido no que pode haber diversos xogadores que poden destacarse e temos 5 puntos pro mellor, 3
pro segundo e un pro terceiro, pero antes de facer iso quero deixar claro que finalmente tiven tempo para facer a actualización tanto da porra como tamén dos puntos que levan os xogadores. Levaban unhas xornadas sen ter a posibilidade de facer esa actualización, así que vou dicirvos como están as cousas despois de 33 xornadas. Temos a Marcos Alonso en primeira posición con 34 puntos, Alfon e Borja Iglesias ex aequo con 32 na segunda, terceiro Iago Aspas con 30, cuarto Pablo Durán con 25 e quinto Ilais Moriba con 19 puntos. Faltan ainda 4 partidos, bastantes puntos en xogo para que isto cambie, e despois a porra segue Rubén Lomba na primeira posición, pero neste caso despois do seu acerto do partido fronte ao Madrid, pois Fernando consigue tamén poñerse nesa primeira posición. E lembrade que quen gañe a porra pois terá, se quere, a posibilidade de participar nun dos programas do ¿De qué voy? ¿A cuánto estoy del líder? Estás empatado co líder, 7 puntos. Vale. Fernando, ¿qué me gana? ¿El golaveraje? ¿Qué me gana? No, está igual. Chegou antes que a ti os 7 puntos, nada máis. Rubén Lomba primeiro con Fernando e despois Lois Márquez, Tino Vaz e Jaime Soto con 3 e Diego Pérez Prado, Marcos Varela, Olaya Guadarrama, Susi Bugallo, que está aí, Celtoia 99 e Marta Comesaña, que tamén está aquí con 2 puntos. Non é sinxelo acertar os resultados do Celta. Non é nada sinxelo. Unha das cousas que quedan claras, non? Bueno, se os parece, imos coas puntuacións. Se hai alguén que o ten claro, pois que pida turno. Venga, empiezo yo, que lo tengo aquí desde que empezó el programa. Un punto para Moriba, lo comenté antes, ¿no? Me parece que desde que sale hasta que acaba el partido, me parece que sí que trabajó esta vez, por mejorar la imagen. No solamente recuperó balones, que estuvo muy bien de mediocampo hacia adelante, o sea, yo creo que ayudó muchísimo al ataque del Celta y a la consistencia del equipo, con lo cual, insisto, yo quiero al Moriba que vi el otro día para el año que viene, ¿no? Se está hablando ya de que Claudio lo quiere con él, pues ojalá que sea con la versión que vimos en el Bernabéu y no haga demasiados vaivenes, ¿no? Y demasiados picos de sierra, ¿no? Marcos Alonso le voy a dar 3 puntos, me parece que otra vez, bueno, pues demuestra que es un jugador que es raro que el Celta haya podido cazar, pero realmente es un privilegio que lo podamos tener esta temporada, la que viene y a saber cuántos años más. Y 5 puntos para Iago Aspas. Me parece bestial lo que hizo otra vez en este escenario, aunque fue un ratito. Ese ratito, bueno, cambió otra vez la cara del equipo. O sea, tiene una visión que no tiene nadie. Incluso el Bernabéu le silba y, bueno, eso es buena señal también. Pois aí están as puntuacións de Fer. Seguinte. E silva que en todos os campos, entón é unha sinal boísima. Sí. O teño claro xa dende o principio, penso que se ven últimamente nos últimos partidos tiñamos sempre 2 sospeitosos habituais de ter moita puntuación, que son, bueno, como falou antes Marcos Alonso e Borja. Creo que neste partido precisamente Marcos si penso que fixo un partido bastante bo, estivo moi ben nas súas funcións defensivas, un pouquiño menos ben agora de sacar os balóns cara arriba, e penso que Borja estivo non tan o 100% que estivo nos últimos partidos. Foi xusto unha das súas cousas positivas que fai sempre moi ben, soe ser o xogo de espaldas. Esta vez non foi un pouco máis impreciso, aínda que xerou esa ocasión estupenda de gol que foi unha das paradas de Courtois. Pero penso que esta vez para, bueno, tamén destacar, ¿no? o que falamos antes, voulle dar un punto a Williot. Penso que ese desmarque que fai foi magistral, que outra vez volve, como xa dixemos, foi o seu mellor partido nos últimos tempos, o cal o mellor está xa collendo outra vez ritmo, e penso que precisamos tamén do mellor Williot para o que queda de tempada. Entón, un punto para Williot, 3 para Moriba. Penso que tamén precisamos da mellor versión de Moriba, e penso que a súa entrada cambiou a cara tamén o
partido, gañando pelexas, activando o xogo, buscando esos espazos que bueno, o centro do campo mudou por completo. Penso que, bueno, que neste partido moitos imos estar de acordo en que os 5 puntos teñen que ir directamente para eses 15 minutos de auténtica lección magistral que deu Iago Aspas no Bernabéu. Non fixo algo realmente prodixioso e merece os 5 puntos este partido con diferencia. Sí, estou de acordo e adianto que para min os 5 puntos van ser tamén para Iago Aspas por eses 15 minutos que o Gallá tivesen sido uns poucos máis. Seguinte. Eu teño os claros tamén, se credes. Pois eu voulle dar un punto a Williot, boísima noticia telo de volta, e máis, vendo que non estaba a disfrutar de tantos minutos como noutros momentos da tempada. 3 puntos para Joel por ese marcaxe increíble, esa labor defensiva, e que non é fácil, despois da ausencia de Starfelt, vir a suplir un perfil como a de alguén tan importante na defensa, e os 5 puntos pois para a sorpresa de ninguén, para don Iago Aspas Juncal, por todos os motivos que xa comentastes no inicio do programa, porque é unha maravilla telo no campo, sexa na altura que sexa do partido, porque marcou tanto el como Moriba no centro do campo, pero marcou a diferencia e foi un espectáculo velo. Para min son os mesmos puntos que Susi que me copiou. Perdoa. Iso que, ves? Great minds think alike. Think alike, como dirían por aí. Pois, entón, se é o mesmo que Susi, 1 punto para Williot, 3 para Joel, 5 para Aspas. O rei, exactamente. Bueno, pues Mario. Ninguna novedade. Xa sabes, Mario, que aquí non é como no caso do señor Pablo, o noso amigo Pablo Verdeal, que son 2 MVPs e 2 cupos. Aquí falamos só dos 3 MVPs, os que máis che gustaron. Sodes políticamente máis correcto, xa vexo. Bueno, pois eu ninguna sorpresa, 5 puntos para Iago. Penso que sae e marca tanto as diferencias, porque quero dicir, o sair 15 minutos ao final tes que facer algo moi grande para min como para que levaron tanto como os 5 puntos ou eso. Penso que marcou tanto as diferencias, porque non só foi esa asistencia magistral, foi esa casi asistencia de tacón, a mobilidade entre liñas, o sea, quero dicir, foron demasiadas cousas. Eu creo que xa por fin voltamos a ver a Iago dese modo máis fresco, que arranca, que ten chispa, non como os anteriores partidos que sí que se notaba que a volta da lesión estaba lle costando un pouquiño. Pero bueno, eu penso que agora sí que igual voltamos a ver a Iago de inicio. Despois, os 3 puntos para min, o home que lle dá tamén a volta ao partido é Ilais Moriba, por a súa entrada, por ese tanto a nivel defensivo como ofensivo, ese facer tanto en medio campo, e sobre todo que ten máis capacidade para dar volta, para facer cousas cerca da área Ilais que por exemplo, Sotelo, que lle costa máis. E un punto vou dar a Javi Rodríguez porque así a lo tonto, non sei cantos, pero el debe levar 3 ou 4 goles xa na tempada, un central. Sí. Para mí fixo bo partido, a pesar de que ao mellor en algún dos goles pode salir medio sinalado, pero creo que foron máis erros a nivel global que individuais. Entonces a verdade é que me gustou o partido de Javi, sempre dá moita solvencia co balón nos pés, sempre está bastante ben, e que sí que tamén levaban os partidos aí reguleros, pero viuse llevou nivel. Eu teño moito medo de que o ano que ven apareza a Premier por aí e ofrezca moito, porque a verdade é que centrais así... Unha cousa da que non falamos respecto a iso é que Javi Rodríguez, por exemplo, foi unha magistral cerrojazo a Vinicius. Quer dizer, unha das cousas, porque Vinicius estaba tan empeñado en que tiña que marcar e tiña a Javi Rodríguez tan cerca que nunca tivo unha ocasión clara e sempre estragou moitos pases que tiña algún compañero que o mellor sí que podría ter a mellor posición, pero foi un traballo de Javi Rodríguez espectacular. Eu tamén teño o mesmo medo que ti, que hai...
E de Carreira, que Carreira. Carreira estivo moi mal en ataque, pero en defensa Ese estivo moito moi mellor. ben. Sí, sí. Que de feito, Ese é o problema dos equipos que sacan xente da canteira, que despois chegan os grandes e os quitan os mellores. Iso vai, Bueno, vamos ter que convivir con iso. Non me sei parece. se o escoitachedes, pero por primeira vez en moito tempo escoitei un rumor que non ten que ver con xogadores, que ten que ver con entrenador. O sea, que tamén é a primeira vez. Bueno, tamén, claro, pode pasar. Claro, pero é a primeira vez que pasa, que nestes últimos anos sempre era a ver quen ven, pero na Sí, rumoroloxía sempre eran xogadores, pero é a primeira vez que eu escoito un rumor que ten que ver con que hai un certo equipo alemán que vai perder un entrenador e o mellor quere facerlle unha oferta a Claudio Giraldez. Non sei que haberá de verdade nisso. Pero hai que facer unha campaña de crowdfunding para marcarnos aí un Por favor, un Ferguson, por favor, un Ferguson Claro, con Giraldes. Eu apelo ao espírito de Sir Alex para que haxa un proxecto capitaneado polo de Porriño, claro, porque sería eu penso que sería moi interesante tanto para o Celta como para o propio Claudio que continuase máis anos. Algún día terá que sair, pero hai que dar opción a que haxa un proxecto, claro. Eu penso O que ten que haber un proxecto, esa é a cuestión. Claro, iso tamén. Ou non, por que ten que sair? Pode ser como o Cholo e morrer no Celta, como vai facer o Cholo. Claro. Non, pero eu penso que agora el, non sei tamén como sería a oferta de todo, pero penso que el agora mesmo non iría sair. Imagino que se eu fose el, pensaría, jolín, aquí estou ben, estou cómodo, teño a confianza e non teño quizáis a experiencia que se debería ter para de repente xa non ir a entrenar nun equipo español, senón estamos falando xa de outra liga como é a alemana. Claro, o coñecemento que ten das pezas coas que pode xogar non lle vai sacar esa rentabilidade noutro equipo que non coñece neste momento. Eu non digo que dentro de 5 ou 6 anos, pois sí, pode ser unha persoa que poda ter unha carreira fora. Pero eu penso que el ten a cabeza ben e que non penso que a rumoroloxía. E penso que tamén é o que dixes antes, ¿no? que o momento de facer un proxecto que teña unha certa garantía para uns cantos anos é agora. É dicir, entrenador que coñece as bases perfectas do equipo, que lle saca rendemento aos xogadores que tivo e que ten contacto, que tamén pode vir, que non sei, estamos na mellor das condicións para que, o que sempre falamos, ¿no? Que esta directiva nova, bueno, nova entre comillas, senón se me vai enfadar o teu pai, Antón. Que non vivo o partido e por iso non está aquí. Pero sí, supoño que agora o momento para que teñamos claro nós como abonados e aficionados que hai un proxecto e unha vontade de ter un proxecto a longo prazo, o medio longo prazo é agora, e con esta xente, é unha cousa clarísima. Claro, para min hai dúas cousas importantes niso que comenta Jorge. Unha cousa é que Claudio fixo xa o máis difícil, que é chegar, por así dicilo, chegar e encher, non? Como se di en Galicia, porque chegou e fixo o máis difícil que as cousas funcionasen nada máis chegar prácticamente, non? Porque leva tempada e un cuarto, máis ou menos, aproximadamente, non? A fronte do equipo. Iso sería algo que tería que voltar a facer noutro equipo. E o segundo é esa idea de que, como ti dis, coñece o clube, coñece os xogadores e bueno, pois, se realmente hai un proxecto, lóxicamente ten que ser el o que o leve adiante, non? Pero sí, é certo, eu tamén escoitei eses rumores e bueno, como di aí Chema, Claudio va a tener máis novias que Julio Iglesias por Miami. Pois sí, seguramente que sí. Pero bueno, así son as cousas, non? Tamén sabemos dende sempre que esos rumores tamén moitas veces teñen que ver coa necesidade de novas e de publicar continuamente cousas, non? Poden ser certos rumores ou non. Pero... A mí me parece significativo que nunca se falou do adestrador. Claro, sí, é verdade. Eso quere decir que aínda a prensa que precisa de novas, e realmente hai moito así todos os días, destaca o bo traballo que está Claudio a facer, ¿no? E penso que sí. Alguén tamén comentaba antes nos comentarios que Claudio iba a ser o primeiro adestrador en obter un título, ¿no? Con este equipo.
o mellor pode que non estea O gallá. desencaminado. Non o ano que ven, quizáis, pero bueno, o gallá, non? O que Bueno, eso. eu xa lin tamén, non sei se, non, lin o escutei, non sei agora, pero fai unha semana ou así, de alguén, algún periodista non galego, de Madrid ou así, que coa perspectiva de futuro que ten Claudio non só no Celta, senón que podería en algún momento saltar a outro equipo, que podería chegar co tempo a ser seleccionador nacional. O sea, que xa... Esto es mejor que non lo lea él, para que non se Vamos a despiste. adiantar, sí. Non, eu imagino tamén polo tipo de xogo, o sea, polo tipo de xogo que el defende, non que se tira moito por aí, non? Pero non sei, é verdade que un pouco dese perfil podería ser, porque é un tipo que tamén tranquilo, que fala ben, que se ve que sabe manexar xogadores, non? Entón, quen sabe, é que o que decía antes, se a idea do Celta é converterse, o que digo sempre todas as semanas, nunha Real Sociedade, pois van a acontecer esas cousas con xogadores. Mira agora a Real Sociedade, se foi Miquel Merino, parece que se vai Zubimendi, senón algún máis. E se vai el entrenador, se vai Manuel. Sí. Bueno, pero aí se va porque el Kerr non quería renovar, non? Pero bueno, non porque teña outra oferta de outro equipo, non sei. Él dice que quería, es muy extraño ese caso, ¿eh? Él dijo el otro día que quería seguir, pero bueno, no sé qué ha pasado aí. Non sei, será que non lle convence entón o proxecto, non sei. Pero eu coñezo, eu teño un amigo, unha persoa coa que traballo así habitualmente que é Churi Urdín, me estaba falando outro día que como este ano a Real non está tan ben e están caíndo moitos paus inxustos por outro lado, porque un entrenador que leva 5 ou 6 anos levando a Real a competición europea todos os anos e o primeiro que non lle sae ben xa leva paus por todos os lados e tamén pode pensar, pois mira, aí os quedáis que veña outra a aguantarvos, non? Entón, que tamén o problema é ese, que o fútbol e a vida en xeral é moito cortoplacista. E agora todos estamos moi contentos e igual se o ano que ven ou dentro de nosas cousas se tuercen, vamos, non van a ter na paciencia mínima con Claudio, pero vamos, non sei o clube, pero moita xente vai comenzar a criticalo fácil. Totalmente. Claro, e diso falaba precisamente. Chegou e as cousas cambiaron, están a ir ben, entón este non sería o momento para sair, non? Quen sabe no futuro. Bueno, iso de seleccionador nacional, pues bueno, tamén é un pouco falar por falar, non? Porque un home que leva unha tempada e algo en primeira división, pois xa terá tempo para que se falen desas cousas. Pero fala un pouco do que ti dis, Marta, é moi cortoplacista todo isto, e como as cousas non funcionen ben a vindeira tempada ou a vindeira, pois xa haberá problemas. Pasa con xogadores e pasa moito máis con adestradores, porque é moito máis sinxelo votar a un adestrador que votar a todo o equipo, non? Entón, pois, iso tamén é algo que teñen en contra os adestradores, pero a min gústame o talante de Claudio, ademais de él como adestrador, gústame algunha das cousas que escoito que di como persoa nas roldas de prensa e penso que para min tamén eso é moi interesante. Xa o digo de Borja, que me gusta como xogador, pero máis incluso como persoa, e para min iso é realmente importante. Tamén vou dar os meus puntos que realmente non son moi orixinais, porque un punto para Billiot porque volta, bueno, aplaudo que volte o sueco a ver se ten máis continuidade no remate desta tempada e o comezo da seguinte, e os dous seguintes, é dicir, os 3 puntos para Moriba e os 5 puntos para Aspas, pois porque foron dúas incorporacións importantísimas neste partido, son nomes cos que se pode explicar ese troco do Celta na segunda metade en parte, claro. Entón, bueno, eses son os puntos. Está claro que Aspas vai levar os 5 puntos esta xornada, pero todos os que estean a ver este programa, tanto en directo como en diferido, que deixen pola parte de embaixo as súas puntuacións nos comentarios para que eu as poida contabilizar. Bueno, vou por suposto, agora que xa rematou o curso na universidade, xa entrei as notas finais, estou a recibir todas as protestas dos alumnos. No, realmente non estou a recibir. Pois teño máis tempo xa para actualizar as puntuacións e as clasificacións. O vindeiro partido, pois xa sabedes que
pois dentro duns días realmente. Queda xa pouquiño para este sábado ás 9:15 da mañá aquí nos Estados Unidos, é dicir, ás 4, non? 4 da tarde en Vigo, un partido que bueno, é fundamental. Esta victoria fronte ao Sevilla é fundamental para conseguir un posto en Europa. Entón, para falar deste partido brevemente, gustaríame introducir unha pregunta de en absoluto, que fixo xa hai uns minutos, que é puntos para a Conference. Que pensades? Creo que Está pensando ganando en pequeño, os dous de casa o temos. Está a pensar en pequeno, pero imos paso por paso. Eu a Conference non me... Pois gustaríame moito que fose o que o Celta xogase. Claro, se xoga Europa League, pois xa é inda maior premio, non? Pero para o Conference, cantos puntos pensades que destes 12 o Celta ten que facer para, ao menos, clasificarse para esa competición? Eu estou de acordo, eu falaba onte con Fernando por WhatsApp, que lle dixe que eu penso que gañando de casa temos un posto en Europa asegurado. 6 puntos entón, Marta. Sí, non sei se para a Conference ou para UEFA Europa League, porque vai depender dos outros resultados tamén, claro. Igual para séptimos non, pero penso que para octavos sí, porque tamén va a haber enfrentamentos entre varios e aí, bueno, algún vai perder puntos. E mira o que aconteceu onte, por exemplo, con Girona e con Mallorca, non? Que parecía que Mallorca podría sacar polo menos un empate, e finalmente Girona gañou despois de 3 meses en gañar. Entón, ao final, calquera te pode complicar a vida, non? Pero penso que gañando os dous de casa, sí, polo menos para a Conference, sí quedaría. Entre o séptimo e o 12º hai 4 puntos. Celta ten 46, Rayo 44, Osasuna 44, Mallorca 44, Real Sociedade 43. No, hai un atasco importante aí. E Valencia 42. Hai un atasco en todos lados. Despois xa o Xetafe está un pouco máis descolgado con 39, pero bueno, está todo moi... Bueno, pois un pouco como o tráfico que eu vin na televisión durante ese apagón xeralizado que houve en España. Non hai moito, non hai moito tráfico e o Celta, bueno, con esos dous partidos na casa, pensades que está feito? Estáis de acordo con Marta ou como responderíades a en absoluto? Eu penso tamén que eses 6 puntos serían, bueno, supoño que abondarían, ¿no? para ter iso. O que pasa é que por ese atasco que comentabas vai depender moitísimo de cada xornada. Que sempre, é verdade que sempre é así, e sempre estás mirando máis pois, o que fas ti, pero tamén o que fan os demais. E esta vez penso que é importante por eso, porque hai perto de 4 equipos que están pois, cos puntos moi semellantes, e un baixón dun deles en cada xornada pois pode xa pois, implicar cousas e xa meter máis presión ou quitala segundo estean as cousas. Por eso penso, ainda que sexa unha tontería, que o partido clave é o do Sevilla, porque o que vai facer que o Celta poda encarar o resto dos partidos dunha forma un pouco máis tranquila, pase o que pase. Quero dicir, ti fas o teu, non dependes de ninguén, a ver que pasa, non? Pero se ti xa comezas pois, cun pequeno problemiña, cun empate, sumando un punto só, ou calquera cousa así rara, pois xa eso te fai ver que o seguinte partido vai ser máis difícil, non? Claro, es que os seguintes son con rivales directos, entonces, claro. Eso é o positivo, que son rivais directos e que o Celta está de primeiro nesa clasificación. Exactamente, que comezamos ben porque estamos primeiros e xogamos con rivais directos, non? E que tamén onte pois foi importante que o Girona pois pelexe pola salvación e pelexou máis que do que pelexou o Mallorca por clasificarse para Europa, non? Entón, claro, eses 3 puntos que non acadou o Mallorca foron cruciais para ter este atasco que temos agora e enfrentarnos pois con unha igualdade de condiciones. Eu penso que deses 4 por xogo nos últimos tempos estamos aí porque penso que somos os mellores deses 4 equipos que Antón mencionaba. Pero, claro, aquí vai ser problemático, non? Vai ser problemático. Pero sí, 6... Eu creo que como mínimo 7, como mínimo, e digo que vai estar máis axustado porque, por exemplo, esta xornada xa creo que a ver, debido ao morte non, pero que é moi fundamental ganar polo tema de que, por exemplo, o Rayo Vallecano xoga coas Palmas, o que é probable que poida gañar. O Valencia xoga co Getafe, que, bueno, pode ser o que teña máis difícil,
Pero, por exemplo, o Mallorca xoga co Valladolid, que non lle debería dar guerra, o sea, o Mallorca debería de gañar. Lle deu guerra outro día ao Barcelona. Sí, Que isto ma- agora está que cando manda non tes nada carallo, que que manda perder. carallo. Sí. Bueno, máis guerra lle deu Madrid a Ronaldo e non hai máis que ver as imagens. Pero bueno. E despois o Osasuna xoga con un Betis que xa está clasificado para Europa. Entón, por exemplo, eu creo que esta jornada vai ser moi importante e que é probable que eles tamén sumen de 3 a maioría. Claro, despois que nos toca o siguiente, Real Sociedade, non? Sí. E rascar un punto ali tamén sería crucial, porque é dicir, a Real tamén xoga co Atlético Madrid, que tamén non ten complicado, quer dicir, Que a Real ten un calendario complicado, porque tamén creo que xoga a con Real o Madrid. casi descarto, non é broma, porque quer dicir, xa coa noticia que se vai Imanol, non sei que, parece que aquilo está medio tal, pero creo que é fundamental o de gañar en Sevilla, pescar un puntiño alá en se se pode en Donosti. E despois, claro, temos un enfrentamento directo co Rayo que tamén é crucial, porque quer dicir, xa casi te quitas un equipo de enriba, que sería o Rayo, polo menos na pelea individual. E despois, claro, vas a Getafe, que en principio Getafe non entra nas quinielas, pero que si lle dá por ganar 2 partidos seguidos, volves a meter aí. El Getafe no tiene... Moi complicado, moi complicado. El Getafe que se salve y ya está. El Getafe no llega Sí, a Europa. é moi complicado do Getafe. Se lo cree ni Bordalás que llega a Europa. Pero bueno, eu desconfío dun equipo de Bordalás primado con cartos, desconfío sempre, o sea... Bueno. Sí, eso sí. No, dun equipo de Bordalás ten que desconfiar sempre primado ou non. Da igual o contexto, claro. Exactamente. Entón por eso eu lle peño aí polo menos 7 puntos como mínimo. Porque creo que aí tamén eles van a sumar, ou a maioría van a sumar puntos. Pero con 7 puntos... Yo creo que con 7 rozamos la Europa League si no la confirmamos. O sea, con 7... O sea, pero que o tema é que vai estar casi igual de barato ou mesmos puntos a Conference que a Europa. Ya. Va a estar prácticamente igual. Sí, porque entonces, está todo moi igualado. Claro, por eso digo que aí o tema é que non sumen eles. Esta jornada, si ganamos e algún pincha, xa podemos pillar aire de carallo. Pero entón pensades que este primeiro partido destes 4 é quizáis o máis importante de todos eles por aquilo da inxección de moral, do momentum, non, que se di en inglés, ou eso non é tan importante? Yo creo que es importante porque futbolísticamente es en el que hay más distancia entre un equipo y otro. En el resto no, pero en este sí. Correcto. Y después me explayaré porque vi el último partido del Sevilla y os contaré cosas. Pero vamos. No, pero que además, Fernando, dos últimos 3 partidos, 2 puntos, o Sevilla. Pero, por exemplo, Claro. nesta xornada non, pero nas seguintes, que estuve vendo o calendario, na seguinte temos un Real Madrid-Mallorca, temos un Rayo Vallecano-Betis e temos un Osasuna Atlético de Madrid. Bueno, pero Claro. o Esta Betis... xente tamén o ten complicado. Bueno, pero o Betis hai que pensar que xa está clasificado e Sí, que van a xogar Para a trote Europa, cochinero. sí, para Europa sí, pero está Probablemente. loitando pola Champions. Claro, el Betis quiere la Champions, lógicamente. Exacto. Lo tiene muy bien, además. E o ten ben agora. Sí. Entón pode ser que Es que irá me mal, parece, ¿no? a mí me parece más fácil ganarle ahora mismo al Atlético de Madrid que al Betis, por ejemplo. O sea, bastante más fácil. Non sei. El Atlético está que le da igual todo, que si fuera por ellos que se acabara la liga ya, porque es que no sé, no les veo ninguna garra, la verdad. Pero, por exemplo, mira, o Valencia parece mentira, pero Valencia vai xogar co Alavés está aí no pozo xogando mal. Pero sacando la cabeza, ¿eh? Ojo. Sí, pero ao final os de abaixo tamén no final todos acaban sacando puntos e che complican Sí, sí. a vida. Que non digo que poida que perda, pero que lle pode complicar moita a vida, sí. Parece pero- que non, pero a veces é mellor xogar cos arriba. No, ao final da Liga sempre depara esas situacións Esas sorpresas, extrañas ¿no? e sorpresas e tal, iso sempre se sabe dende prácticamente sempre, mesmo que o Valladolid lle puxera as cousas tan difíciles ao Barça, pois para min foi unha sorpresa e non vin o partido. Falando xa máis especificamente do partido fronte ao Sevilla, que comece Fernando porque dicía que tiña aí algo que quería explicar, explayarse un pouco máis, xa que viche o partido do Sevilla da xornada pasada. Sí, vi el Sevilla-Leganés y vamos, me di perfecta cuenta de por qué están donde están, ¿no? O sea, fue un caos futbolístico, pero de los dos equipos. O sea, era todo imprecisiones, todo errores, goles por errores.
sin ningún patrón de juego, ya centrándome en el Sevilla, sobre todo, ningún patrón de juego, o sea, vino Caparrós y es como si hubiera llegado yo al banquillo del Sevilla, o sea, no hay una idea de juego, no hay ni siquiera la garra de la que presume siempre Caparrós, o sea, no hay nada. Entonces, es lo que decía antes, es decir, es un partido clave ya no porque haya que ganarlo, es que la diferencia futbolística es enorme y luego vamos a jugar contra equipos que tienen una idea mucho más clara y un proyecto mucho más asentado. Entonces, la clave del Celta es que siga siendo coherente con el juego que tiene, que sea capaz de, bueno, pues de seguir con ese juego que desarrolló en el Bernabéu y que tenga paciencia, porque este partido que estamos diciendo cada 2x3 que hay que ganarlo y es así, no siempre que lo haces bien entra el gol a la primera o a la segunda. Entonces, que tenga paciencia, yo creo que con paciencia y manteniendo un poco la coherencia, más allá de esos baches que a veces nos pasan en el fútbol, en el juego y desaparecemos y volvemos a aparecer, con esas dos claves, la paciencia y un poco seguir con esa idea de Claudio Giraldez, este partido, si no pasa nada raro, es del Celta. Pero claro, en las últimas jornadas ya sabéis que puede pasar de todo. Pero insisto, futbolísticamente, vamos, o sea, es que estamos muy, muy lejos del Sevilla, a nuestro favor. Bueno, tamén apuntan por aí que o vestuario non anda moi alá. Claro, eso son moitos nervios, non? Río revolto hai que aproveitalo, está claro. Sí, sí. Claro, Fernando fala de paciencia, pero cales pensades vos que poden ser as chaves deste partido no que ademais a afección vai ser un elemento importante porque vai haber moita ilusión, moita emoción e moito apoio por parte dos celtistas que, como algúns de vos estaredes embalaídos. O factor campo, ao final, é algo que ven axudando o Celta, que ven sendo un factor crucial dende o inicio da tempada. E despois, eu penso que unha das chaves é pensar que os espazos que tivemos no Bernabéu probablemente non sexan os que o Sevilla nos vai deixar no partido do sábado. Entón, bueno, eu espero que Claudio, igual que soubo ler o partido da xornada pasada, que a lectura que faga o 11 inicial que saia, que saia pensado para ese Sevilla o que nos imos enfrontar. Eu, sinceramente... Ai, perdón. Non, fala, Mario, perdón. Sinceramente penso que é un partido moi para Giraldez. Porque creo que é un partido de verdade de ser protagonista, de ter o balón nos pés e de xogar coa desesperación que ten o Sevilla. O sea, coincido moito en Fer no de ter paciencia, no de... Quero dicir, creo que debe ser un partido non lento, o sea, ten que ter un ritmo e tal, pero sí que no que o Celta teña moita posesión e moito balón. Porque creo que un equipo que está tan psicolóxicamente tocado, que ao mellor non ten as ideas claras, que non ten os xogadores no seu mellor nivel de forma e todo, hai que xogar coa frustración e coa desesperación, sobre todo psicolóxicamente. E se lle sumas que encima xogas embalaídos coa afección apretando, con ese factor de tanto empuxe, pois eu creo que é un partido moi que eu creo que Claudio vai disfrutar moito porque é desos partidos que lle vai gustar plantexar porque quere de verdade ser protagonista. Marta? Sí, claro, é o que ia falar, que vendo o pasado, non, como se nos esta tempada, como se nos ten dado xogar fora de casa, pois o que temos que confiar é fiarnos sempre primeiro dos partidos da casa. Esos son os dous que se ten que sacar sí o sí. Despois se podes empatar en Donosti e gañar en Getafe, onde vamos a ir Fede máis eu. Lo intentaremos. Bueno, a mí evidentemente gustaríame que as cousas estivesen xa feitas, a lo menos unha praza europea. Por favor. Non, mellor non xogarse nada en Getafe, antes de Getafe, o que eu penso, claro, sí, mellor que non. Pero, sobre todo, se o Getafe se complica a vida ao final, que non sei, non parece, pero non sei. Entón, penso eso, que o partido é clave, sobre todo porque en casa. O Sevilla pode parecer a priori un equipo, pois eso, que está indo de máis a menos, bueno, que como que está a pasar, non? Porque comezou ben, de feito, a tempada, se complicou a vida agora. Pero tamén, claro, con esa desesperación, ás veces tamén eso
saca garra e saca outras cousas que un partido que igual outro día co Getafe non lle saiu, pois vai en Balaídos e che complica a vida. Tamén porque pode ser un equipo que non se lle dá ben o Celta por como está a xogar este ano, non? Non sei, pero bueno, estou de acordo en que se as cousas se dan como deberían darse, se debería gañar ben, é o que eu penso. Sí, eu tamén son desa opinión, sobre todo por lo que dicíades antes, ¿no? Polo momento no que se chega agora. Se este partido fose en outro momento do ano, pois o mellor era diferente, pero penso que agora mesmo somos nós os que estamos nunha dinámica de ir cara arriba, ¿no? Non solamente por gañar ou non, porque non gañamos co Barcelona, non gañamos co Madrid, pero sí que temos sensacións de xogo, sensacións de facer cousas ben, ¿no? É algo que penso que o Sevilla non ten. É verdade que pode facer algunha cousa, pero se ti tes calma, se tes paciencia e organizas o teu partido como tes que organizalo, penso que nós temos unha certa ventaxe non solamente porque temos mellor equipo este ano e porque xogamos moito mellor, senón porque estamos nun rebufo cara arriba, non? Entón, eu penso que podemos aproveitar moi ben iso. Eu penso que se gañamos en Sevilla, en Balaídos, ao Sevilla, non é unha cousa descartable dependendo do xogo, pero ata podemos incluso ganarlle a Real Sociedade ali. Quero dicir, non é unha cousa descarallada. Por ese rebufo do que dicíamos, non? Eu penso que sí, que con calma e con unha boa disposición podemos facer unha cousa moi parecida ao partido do Español e incluso con mellor resultado, non? O tema é non contaxiarse da ansiedade deles. Sí, totalmente. Pero eu penso que temos o partido moi recente. Quero dicir, con que solamente fagamos un despliegue de calma, como a que tivemos frente ao Madrid cun 3-0, de dicir, calma, xogar o noso, a ver que pasa, evidentemente ocos vai haber menos, porque o Sevilla non está tan así como o Madrid ou Barcelona, pero penso que sí podemos aproveitar a lectura do partido. É un partido, como decía Mario, para Claudio Giraldez, para facer un plantexamento ao longo dos 90 minutos e intentar aproveitar as ocasións que se podan ter, que eu penso que se van ter, e aproveitar a túa calidade. A mí pareceme chave o partido precisamente polo psicolóxico que hai no fútbol, non? Unha victoria e que despois queden 9 puntos e o Celta pois estea nunha situación inmellorable para acadar algo que ninguén pensaba, porque sempre digo toda esta tempada que ninguén pensaba que o Celta podería clasificarse para Europa, tanto se clasifica como se non, é un éxito importante na primeira tempada completa de Giraldez. A cuestión psicolóxica é importante, conseguir gañar ese partido na casa, continuar con Balaídos como fortín, coa axuda da afección, penso que pode ser moi importante para os partidos que despois se han xogar fora e despois na casa tamén. Por iso, o que dicía Marta anteriormente, isto de que cos 6 puntos da casa podería ser dabondo para clasificarse, é importante porque depende do Celta. O Celta nestes intres non depende doutros resultados necesariamente para... O mellor despois sí, porque non gaña, entón hai que agardar outros resultados e tal, pero sobre o papel non depende máis ca do que faga tanto na casa como despois fora. E por iso gañar os 2 partidos da casa e comezar gañando este é importantísimo. Digamos que nesa carreira somos os que saímos na pole position, ¿no? Estamos mellor colocados. Entón, claro, non dependes, pero claro, tamén é verdade que podes sair na pole position e na primeira curva estragar, ¿no? Non estragar o coche e intentar aproveitar ese rebufo que temos, ¿no? Esa boa onda na que estamos agora mesmo, ¿no? En canto a sensacións, así. Pois saberémolo este sábado, porque o partido xa é o sábado, quedan uns cantos días de preparación para esa primeira final de cara a Europa do Celta. Gústame isto de a primeira final de cara a Europa e non a primeira final para non descender. En primeira, efectivamente. Non estamos acostumbrados. Non estamos. Que extraña sensación, pero que extraña sensación.
Bueno, pois se vos queredes co Porra Time, Ferte, que ten que pensalo ben, porque está aí moi preto de conseguir. Ya la tengo pensada con goleadores incluidos. Pitoniso Fer. Llevo 1 hora y 33 viendo el partido. Bueno, como temos seis voces, pois pode haber repetición de resultado, non? Senón, pois alguén vai ter que dicir 4-3 ou 5-2 ou algo así, e tampouco é cuestión diso. Se hai resultados que se repiten, non hai problema. Imos aló. Alguén que quera comenzar? Pitoniso, por favor. Venga, vale. Se o ten pensado durante... E o resto lle copiamos, e xa está. Claro. Nada, que sepáis que para consultas tengo de 10 a 2 todos los días en mi casa. No, a ver. Celta 2, Sevilla 1, voy a poner. 2-1, bueno. Sí, goles de Pablo Durán y de Alfon. A ver, 2-1 porque el Sevilla, aunque esté, pues eso, tal cual os lo comenté antes, siempre va a marcar un gol porque el Celta siempre está ahí para echar una manita. Pero creo que vamos a meter 2 y vamos a ser superiores y sufriendo como siempre. Me imagino un final de partido, pues eso, pidiendo la hora para que acabe el partido y nos afiancemos en la zona europea, ¿no? Pois victoria do Celta segundo Fer. Seguinte resultado. Veña, doulle 5-1. Vamos. Madre mía. Onde 5-1. temos que asinar? Eu quero que gañe Mario. Eu quero que gañe Mario a Porra. Yo también. Comeza gañando Clarísimo. Sevilla. Teño Comeza gañando clarísimo Sevilla. que o Celta vai aproveitar ese río revolto. E que mira, vai marcar, hasta vos digo o gol do rival, o sea, Luque Bacchio vai marcar un gol, vai marcar Imposible. Porque é o único que marca do Sevilla, do que vai. Sí. Claro, é que Sevilla. está claro, non hai moito por onde mirar aí. Mira, Fer López, outro vai ser de Alfon, 2 de Borja Iglesias e un de Iago Aspas. Madre Bueno, mía. teño iso. Realmente hai que dicir que Pobre Caparrosti. que claro, sería posible que Mario se acerta ese resultado en todos los goleadores, pois estaría Poñase moi prácticamente arriba, na no. primeira posición. Sí, prácticamente. Prácticamente, sería un jackpot total, sí, efectivamente. Me Bueno, pasa por la derecha. moi optimista Mario na Pero súa eu primeira pregunto, Mario, participación. vai comenzar gañando Sevilla? Claro. Sí, claro. Sí, claro. A ver, Marta, vai, Por pregunta. suposto. Vais ir o Sevilla un pouco arriba e vai cando vai chover despois, claro. Cagada Iso- defensiva, mala salida de Guaita, pumba, 0-1. Vale, O sea, vale. E ademais os 5 goles do Celta na segunda metade. Iríamos o descanso con 0-1, claro. Bueno, 5-1 Di Mario, 2-1 Fernando. Polo de agora o Celta gaña os 3 puntos. Eu digo Eu vou 2-0. dicir... Ai, Vale, perdón. nada, dalle. 2-0. 2-0, moi ben. Marta, 2-0. Goles de... Qué optimista. Borja. Que Entonces- optimista. Pero Entonces, en contra. O meu é de unicornios, entón. En unicornios. Goles de Borja e de Marcos Alonso. Moi ben. Borja e Marcos Alonso. 2-0 Di Marta. Eu tamén digo 2-0. Así que xa vou dicir o meu 2-0 tamén, porque é o que tiña pensado. Y un 1-1, Antón, ¿no te apetece? E no meu caso, non vou dicir un neste caso porque hai que ser positivos nesta situación. Un gol de Aspas, de penalti, e pois outro Borja Iglesias. Eu ia dicir 2-0 tamén, pero por non repetir, vendo que non vou ser a máis optimista despois do resultado de Mario, vou dicir 3-0, con goles de Iago Aspas, 2 de Borja Iglesias, por, non sei, ese pasado, bueno, presente, bético, que igual funciona de aliciente para marcarlle o Sevilla. Pois 3-0, 2-0, claro, o difícil é dese resultado se é o 0. Para min é máis difícil o 0 que Por Sí, eso no, digo yo, pero bueno. o por eso 3. decía yo que Marta era muy optimista con ese 2-0. Pero Bueno, e outro día Ah, con no, Villarreal no. 3-0. ¿Qué ya, pasó? ya, sí, increíble. Hai que confiar en Joel, en Marcos, en Javi Rodríguez. Sí. E ti espera que ano que ven chega Azpilicueta. Entón xa non entro Wow, no gol. semejante armario.
Basta Jorge, penso. A este paso, como veña a Pilicueta e tamén fichemos a Kepa, imos ter medio Chelsea. Xa. Sí, o certo é que sí. Escuché lo de Kepa, sí, no sabía yo eso. Ostras, macho, Sonó guau, Kepa. curioso. Sonó ¿Dónde Kepa, sonó sí. Kepa? Están Ahora, aí. mañana sonará otro, no te pero preocupes. espero Mario. que por unha 10ª parte da ficha da que cobra, porque eso, madre mía. Unha rebaixa. porque Madre Esperemos. Van a hacer un crowdfunding. Uf. Totalmente. Claro, Esperemos que non sexa como o sueldo de Benítez 2.0, non? Deixa, Pero deixa. aquí o bo que ten o Celta que todo o mundo que chega parece que se baixa o soldo. Sí. parece. Non hai problema. O que queren vir a... Queren vir, entón se baixan o soldo, fala Iago con eles, veña, baixate o soldo. A min, de verdad, ahora que tal? falamos do de Benítez, en plan, a escoitalo ahora todavía me doi o triple, porque vendo Sí. a Claudio, o que merece Claudio, que lle deberían de renovar xa de por vida, o sea, en Sí. plan, que Sí, ese sí. tío se levara semejante pasta, pa, non sei. Eso vexo No, no semáforo é non freno, Eso é vexo no doloroso, semáforo non sí, freno. Bueno, y el Celta dice que perdonó dinero, no sé hasta qué punto. Non me extrañaría, sí, porque ao final Sí, sí. cedes para botalo. Sí, bueno, claro, iso foi unha aposta que evidentemente non funcionou e que de refilón pois fixo que agora esteamos onde estamos, como dicía antes Mario, pois de rebote, porque bueno, así foron as cousas, non? Bueno, pois eu tamén ia ir cun 3-0, pero penso que un 3-1 pode ser máis realista por a Sí, dificultade que temos probablemente. de ter a porta a cero, aínda que eu penso que pode ser, ¿no? Que nos últimos partidos en casa podemos controlar un pouco máis, pero penso que o Sevilla, pois iso, que o mellor pode lanzar un fogonazo, un pequeno erro que teñes, un despiste ou calquera cousa así rara, pero eu quero estar un pouco máis tranquilo, eu quero ir un 3-1, un 3-1 vai estar un 2-1 sempre tes aí sempre o medo a que te empaten. Eu non quero pedir agora, quero poder ter un 3-1 máis tranquilo, non? Goles penso que podes seguir sendo o momento de que, bueno, Williot continúe por aí, pode marcar outro na casa. Eu si penso que aínda que a opción de Iago de penalti sempre está aí, sempre é unha opción interesante, como a do outro día, de intentar sacarse un disparo dende medio campo que casi entra, unha cousa desas. Eu penso que pode ser tamén o día no que volva a ter forma Borja e ao Sevilla vai motivar especialmente, entón penso que 2 goles de Borja Iglesias e un gol de Williot cun pase espectacular como outro día de Pois xa houve 3 predicións que din que 2 goles de Borja, a de Susi, a de Mario e agora a de Jorge. Por certo que ese 5-1 de Mario traeume a cabeza, non sei por qué, o 12-1 de España-Malta, lémbrame que Televisaron en Teledeporte, oxe, pode ser. que lémbrame que esta semana morreu José Ángel de la Casa. Faleceu José Ángel de la Casa. Claro, ten sentido. José Ángel de la Casa, que para min, a xente ri cando eu digo isto, pero para min é o mellor narrador de fútbol en español que eu escoitei nunca. Esa sobriedade, ese minimalismo, a min gustame moito máis que o estilo radiofónico que se utiliza hoxe en día cando xa estamos a ver o que está a ocorrer na pantalla o estilo de televisión. dos comentaristas de Movistar narrando o Madrid-Celta, no que celebraban os goles do Madrid e os goles do Celta eran como de unha maneira moi sobria, moi pasando por riba. A verdade é que Carlos Martínez dunhos anos pa aquí é como que xa o plumero veselle moito máis. A mí o que foi cando estaba Robinson e o que é. Cando estaba con Robinson no plus, bueno, pero ata o do Chiringuito, cando estaba con Robinson e compañía, era outro tipo de periodista. Pero eran outros tempos, era tamén outra canle, non? Entón, a min... Efecto Robinson. Como se chama? Miguel Ángel Román, o de Dazón? A mí é o que máis ahora mismo é o que máis me gusta, con diferencia. Dazón ten comentaristas bastante mellores dos que ten outras canles. E hai unha chica que tamén o fai ben. É de Dazón ou de Movistar? De Dazón. Sí, de Dazón. De Dazón, creo. Sí. Una que aparece en Gol tamén. Penso que en algunha ocasión teño escoitado porque ás veces os comentaristas non sei se aparecen Gol. Aparecen aquí tamén, en ESPN Plus.
Pero bueno, eu o que quería era simplemente lembrar a figura de José Ángel de la Casa, porque para min foi un grandísimo narrador, un moi bo periodista deportivo, e ademais tive a oportunidade de coñecelo brevemente, cando eu fui un traductor do Arsenal, cando viñeron a xogar contra o Celta, pois no hotel NH, ali onde estaba o Arsenal aloxado, pois ali estaba José Ángel de la Casa no lobby, no? na entrada, con Mitchell, co exxogador do Madrid, que comentaba os partidos con el durante uns 10 ou 11 anos, e tiven a oportunidade de darlle a man, os dous, pero eu tiña máis interés en falar con José Ángel de la Casa realmente, pareceume a breve conversa que tiven con el, unha persoa realmente verdadeiramente amable, moi accesible, un pouco semellaba en persoa como eu imaginaba que era cando facía as retransmisións. Non o coñecín máis que durante uns 5 minutos de charla con el, pero tive a oportunidade de dicirlle naqueles intres o moito que me gustaba o seu estilo que cambiaría moitísimo cos periodistas que hai hoxe que narran. Hai xente a que lle gusta máis este novo estilo radiofónico, pero a min gustame máis ese estilo máis sobre. Mesmamente sen sair da televisión española, calquera comparación co impresentable que temos que Juan facer. Carlos Rivero. É lamentable. Sí. Calquera cousa que lle poñes a retransmitir a ese home, Dios mío. É que encende la tele así na un e parece que xa cheira a rancio. O sea. Sí. Totalmente. Eu sigo... Falaba Antón da sobriedade de la casa. Eu escoitaba que sempre dicían que nunca se puña nervioso, salvo naquel gol de señor no 2-1 contra Malta, que perdeu completamente os nervios. É justificable. Sí, ademais eu nese momento din unha patada coa perna o aire e dinlle unha mesa que tiña diante, estraguei o que arriba encima e botaronme unha bronca porque estaba claro con toda emoción de neno vendo aquel partido en directo que era unha cosa imposible e cando pasou, claro, ese gol de señor unha perna e tirei todo e castigaronme despois, pero justificado tamén justificado. O castigo non. Eu, Jorge, nisto, como en todo, prácticamente todo demais, eu tamén sou moi anglófilo, a min gustame moito máis os comentaristas británicos de fútbol. Que sí, que hai quen di que son aburridos, que non que só din os nomes dos xogadores e que non necesitamos máis. Nomes dos xogadores e algún comentario sobre os xogadores, cousa que eu penso tamén que vendo cricket. Prácticamente todo no fútbol vendo cricket. Teño esta teoría. E os comentaristas británicos para min son magníficos en xeral. Pero tanto os comentaristas como todos os paneis que hai posteriores cos partidos en diferentes canles, non? Hai sempre un plantel, mesmo xente que foi xogadora son moito mellores comentaristas dos que temos por aquí, non? Ainda que non ten que ver. Ademais, é unha cosa coa que xogan moitos ex-xogadores de equipos concretos, evidentemente son fans dos seus ex-clubes, non? Pero eso non impide facer eloxios ou facer vos comentarios técnicos sobre un equipo rival ou sobre cousas que están a ver, non? Pero claro, el otro día, por ejemplo, contra el Madrid, por ejemplo, Movistar llevó a Schuster, si no escuché mal. Claro, y el Celta, ¿a quién llevas? Porque Schuster jugó en el Madrid, pero... Es que no llevan a ninguén, que eso falan los grandes puntos. Es que canta mucho eso. Invitamos a Schuster y ya está. Tenemos el equipo de comentaristas hecho, para adelante. Eso es bueno, pues vale. Sí, mira, falando de exfutbolistas que transformados en comentaristas, neste caso todavía está a xogar Verónica Boquete, galega de Santiago. A mí pareceme unha magnífica comentarista. A min eu adoro vela, ainda está en activo, pero comentou o Mundial, comenta partidos de selección. É unha maravilla escoitala. Ás veces nótaselle moitísimo que non pode aturar o Ribeiro cando ten que... Totalmente. Con Mario Suárez a cousa vai ben, pero con Ribeiro... Como é posible ter esta persoa aquí ao meu lado, non? O sea, nótaselle moito... Mario Suárez que jugou en el Celta, además. Sí, é o único que ás veces, bueno...
hai comentarios un pouquiño... Sí. Eu algúns dos comentarios mesmo fanme botar de menos a Mitchell, e iso xa é dicir. Non o Eso Mitchell mucho do decir. Decir Celta, moito. o Mitchell do Joder. Madrid, porque a final tampouco era tan evidentemente madridista nos seus comentarios como pode ser o Ribeiro ou No, algúns para outros nada. comentaristas que hai por aí. Pero bueno, que descanse en paz José Ángel de la Casa, e para rematar temos que dicir, antes de pechar o programa, que as Celtas tiveron unha Por tempada favor. excelente, subindo de terceira federación a segunda federación feminina. Houbo mesmo unha pequena festa que creo que foi na Porta do Sol, non? Ou, Sí, Sí. Foi. na Porta do Sol vin os vídeos, algúns vídeos nas redes sociais, e gustaríame rematar pois con algunhas reflexións vosas sobre o que supón para o Celta feminino, para as Celtas e para o fútbol galego feminino en xeral, esta primeira tempada tan exitosa das Celtas. A min gustaríame comezar dicindo, xa non vou dicir moito máis para ir rematando, pero deixar que faledes vos, que eu penso que hai que apoiar as Celtas nestes intres de bons resultados, pero tamén nun posible futuro no que eses resultados pois non sean tan bons, porque as Celtas non vai subir cada ano chegando a elite en 2 ou 3 tempadas, non? Entón, penso que é importante facer a reflexión de que isto é un proxecto e que hai que apoiar ese proxecto, e por iso eu dicía antes que a mí me gustaría que os partidos se difundisen por canles como, por exemplo, YouTube, para que sexa máis sinxelo chegar a eses encontros e seguir o equipo feminino, que o merece tamén, ademais tendo en conta que o fútbol feminino está a crecer dun xeito exponencial, xa non só nos Estados Unidos ou en Xapón ou en Brasil ou en Alemaña, senón tamén en España, non? Totalmente. Eu coincido con Ferno, que dicía antes, a plataforma pola que se retransmiten os partidos das Celtas, o PS360 Play, como dicías ti, Fer, outro día, que vaya a pedais. Sí. Y cuando va bien, el marcador es el que no va bien. O sea, siempre pasa algo. Pero sí que é certo que hai unha cousa que agradezo moitísimo, volvendo dos comentaristas deportivos, é que non hai comentarios. Entón, ti podes ver o partido escoitando solamente a afección, animando, e ás veces agradecese un pouquiño, o certo. Sí. Pero eu sempre bueno, digo que esa tería que ser unha opción na televisión, quitar os apagar os comentarios primeiro partido sí. como no estadio. Sí, totalmente. Sobre o ascenso das Celtas, eu estiven onte na Porta do Sol, a verdade é que sí, é algo, para min, muller que pasou parte da súa vida xogando fútbol, non só seguindo fútbol, é algo moi emocionante ver que non o ascenso en sí, porque non ascender non sería, dende o meu punto de vista, un fracaso para nada. O primeiro ano é un proxecto no que se están a sentar as bases do que se pretende que sexa un proxecto a longo prazo, pero sí o ver o apoio da xente, como a xente se está a volcar co fútbol femenino, co deporte feminino, e ver que o clube tamén se implica e que apoia este proxecto e que está a dar as armas para poder seguir crecendo, aínda que como dicía Antón, non podemos agardar que isto vai a ser a ascenso por ano ata chegar a Liga F nun par de anos. Bueno, xa para terminar, aparte da boa tempada das Celtas, de que as Celtas B ascendeu a terceira red tamén. Que son dous ascensos. Sí, que victoria, o sea, campeonas de Liga, creo, o as infantís, as cadetes están a ver como quedan clasificadas, o sea, é unha tempada da que o clube pode sentirse moi orgulloso, pero despois moitas veces escoito a xente dicir que pasa co Sárdoma, por certo, o Sárdoma que vai xogar o playoff de ascenso é unha maravillosa noticia. Vigo, capital galega do deporte feminino, do fútbol feminino, pero é certo que eu si levaba tempo seguindo o Sárdoma antes da formación das Celtas,
E si é certo, non? Que pode dar un pouquiño de mágoa que bueno, un equipo que levaba máis tempo xogando e invertindo no fútbol feminino non se fale tanto delas, pero ao final un proxecto como das Celtas que ten detrás a un clube moito máis grande dalle visibilidade ao fútbol feminino e ao final eu penso que é unha boa noticia que se fale disto e que xente que descoñecía totalmente da asistencia do Sárdoma en que categoría xogaba agora este a preocuparse pola súa situación, así que benvidos sexan todos os equipos e toda a inversión en deporte feminino que, como dicía Antón, pues, o crecemento está a ser do fútbol feminino exponencial. É que hai moitos grupos, ademais. Sí, es cierto que as Celtas tiene que ser un proyecto a largo plazo, como no puede ser de otra manera, acaban de nacer, pero lo que sí yo me enteré, bueno, y lo hice además yendo con Susi a uno de los partidos, es la cierta presión que había por subir ya en el primer año, o sea, que eso yo no lo sabía, me enteré, pues bueno, pues por conocidos cercanos al club, y realmente todavía tiene más valor haber ascendido con esa presión detrás, ¿no? O sea que, vamos, yo me saco el sombrero y ojalá que el año que viene, bueno, se haga un proyecto por lo menos para una permanencia tranquila, ¿no? Sí, eu estou de acordo con vos. Además, en por riba eu, pois, estou un pouco, non implicado, pero case, porque o meu fillo xoga no Sárdoma. Vale. E eu estou seguindo, pois, moi de perto toda a situación que estamos a vivir este ano co tema do non apoio do Concello 100%, porque o que ten o Sárdoma non é que teña nada en contra as Celtas, todo o contrario. Eu penso que, de feito, as Celtas o que fixo é un bo proxecto intentando por recabar pois, moitos xogadores, porque, no fondo, a ver, a canteira é que é un pouco a canteira de fútbol femenino que a mesma para todos, quero dicir, o todos os clubes que hai en Vigo de canteira femenina, pois todos van a aportar a aqueles clubes que teñan pois, un proxecto detrás, que claro, que non é o mesmo pois, un equipo que poda ter un certo corte máis municipal, por así decir, que un equipo que ten un equipo de primeira detrás, non? Eso, evidentemente, non vai ser o mesmo. Esa é outra cousa. Penso que a xente, ás veces, dentro do propio Sárdoma, confunde as cousas, non? Eu penso que a pelexa é que se ti tes un convenio co Concello que ten unha cantidade por estar nunha clasificación correspondente ou por xogar nunha liga, pois tes que ter eso e que non cho quiten porque queran apoiar o fútbol masculino ou darlle máis ao Coruxo ou ter pois, calquera cousa desas, non? Pero penso que é unha boa noticia que o Celta teña equipo femenino que vaya ben, que sexa un concentrador, non? De bo xogo que lle vai dar máis visibilidade aos equipos que xa existían. É o que ti dicías, Susi, que pode que o mellor hai 3 anos moi pouca xente, salvo que tiveras conexión co clube porque os teus fillos xogaran ali, moi pouca xente pois, coñece cal é a canteira dos equipos, non? Cales son os equipos que xogan nas ligas locais, non? E o Sárdoma é un deles que ten pois, bastante tradición e agora pois, se está a falar, non? Dese fútbol femenino que nos primeiros anos, como todos sabedes, pois, unha canteira común, non? Unha canteira conxunta, non? E sobre todo, como ben sabe Susi, porque o sufriu nas súas propias carnes, houve un tempo no que as mulleres xogaban ata certa idade, despois tiñan que xogar fútbol sala. Por sorte, iso está a cambiar, bueno, cambiou, as cousas son diferentes, non? Porque é o que ten que ser. Non é normal que un deporte tan importante mundialmente, pois ao 50% da poboación non o xogue ou non o xogue nas mesmas condicións, non? E non é unha cuestión simplemente política, aunque todo é político, evidentemente, pero é algo que é unha cuestión mesmo estatística, que non ten sentido que non sexa así. Pero, aparte, escoitase moito a xente que pensa que as reclamas son a loita e equiparar salarios e todas estas cousas. Eu penso que a loita simplemente eu penso que cando xogaba eu nunca nin pensaba, nin imaginaba en aspirar a poder profesionalizarme. Non quero dicir que eu chegar ali, non o sei, eu tamén por descompaxinar con traballo, estudos, non é posible en moitas ocasións en deporte amateur, pero pensar que agora iso si é unha posibilidade, porque ata agora calquera neno, inda que non chegara, podía soñar, porque non?
porque non podo chegar eu a ser un Iago Aspas, a ser un, non sei, a xogar na primeira división. En cambio, era algo que as rapazas pues sabían que non había ningún tipo de referencia, nin referentes que te fixeran pensar que ti podías chegar. E agora, iso convertese en unha realidade. Eu miraba onte na Porta do Sol a todas as rapazas noviñas que bueno, pode que moitas delas non cheguen a xogar na Liga F, pero pode que algún así. Bueno, saber que tes esa opción, que é unha posibilidade, que non é algo inexistente, pois é algo moi emocionante e moi importante a nivel social. Sí. Bueno, como última cousa quero añadir, ainda non din un dato antes de falar das Celtas, que eu vivo na Coruña. Eu son de Vilalba, pero vivo na Coruña. Vivo en Terra Hostil. Eu sabía iso, pero é bo que se saiba tamén. Sí. Mira, Antón estaba calado como unha puta. Sí. En fin. Pois sabía. Pero bueno, o tema é que, ademais, non vou a relatar todo, pero eu sei de cerca certas cousas do Deportivo Femenil de aquí. E podo asegurar que o bonito tamén das Celtas é que de verdade se está non só apoiando o proxecto, senón se está dando moitísima máis visibilidade do que se lle dá aquí o Deportivo Femenil estando na Liga F. Sí, que non é coña. O sea, eso podo asegurar. Porque ata podo asegurar podría asegurar moitas cousas, despois por privado se queredes contos algunha, pero que son auténticas aberracións por parte de un clube que tenga un equipo femenil na primeira división española. O sea, pareceme paupérrimo. E a verdade é que sí que estou a ver o compromiso do Celta coas Celtas, e iso gústame moito, primeiro porque é bon para o fútbol galego en xeral, para as rapazas todas, pero non só porque ascendan ou porque senón porque obviamente o Celta pode invertir en infraestructuras, pode invertir en calidade para que poidan entrenar, materiais, todo. Xa non só iso, entrenadores de nivel, entrenadoras de nivel, formar a xente adecuadamente, etcétera, etcétera. E todo eso repercute porque non vai todo o mundo seguir moitos anos no Celta, senón que esa xente formada seguramente saia a outros equipos e non van a chegar a Liga F. Quero dicir, eso vai ir subindo cara arriba. E despois tamén, pois cando as Celtas suban un pouco máis para arriba, estou seguro de que o tema de pique aquí coa Coruña e co tema deportivo vaille facer ben tamén para que aquí espabilen e traten as rapazas como se merecen. Entón, creo que é algo moi positivo en xeral a nivel deportivo, social e demais. Sí, eso que vai ir é cimentando todas as estruturas necesarias para o fútbol femenino, que é o que non había. Falabas antes de referentes, é que mesmo que as rapazas agora podan ter referentes da súa cidade e non ter que fixarse nas xogadoras, pues balóns de oro e todas estas cousas, está moi ben, pero que podas ter a posibilidade de ir ver partidos e de ter referentes na túa cidade sendo nena é fundamental. Esa estrutura que antes non había, o máis importante de todo isto é que contribuía a cimentar, ¿no? A dar unha estrutura ao fútbol femenino que é fundamental. É que iso é bon, que iso é algo que fixo o Celta, non? Que fixo unha estrutura para un clube feminino totalmente separada do masculino. Ou seja, que non dependa do masculino, que ten os seus propios patrocinadores, que ten os seus propios corpo técnico, fisioterapeutas, etcétera, etcétera. O sea, son o mesmo clube, pero son como ramas diferentes, non? Entón, aí é por iso que o lóxico é tratalas por igual dentro da súa categoría, non? De que é un proxecto que está comenzando. Pero claro, se ti desde o minuto 1 xa faz un proxecto feminino, vamos dicir, para quedar ben, porque tes que facelo, pero no final vas só a esperar resultados, xa que dependan sempre dos homes, pois entón é que xa vas mal. Xa comeza mal a historia. De feito, Marta, xa que dis iso, quero simplemente dicir que a mí me gusta moito que o equipo se chame as Celtas, e que non sexa Real Club Atlético Feminino. Que eso foi moi criticado, e aínda criticado por moita xente, e non sei por qué. Pareceme maior acerto. Totalmente, eso lle dá unha identidade propia do clube feminino, non? Porque son mulleres e punto. Non quere dicir que sexa outro clube, non. Simplemente ten outro nome. Porque son mulleres as que o defenden, e xa está. Quitar a dependencia masculina de eso. Exacto. Sí, non, pero incluso cando pensamos no Celta Fortuna, a min gustoume moitísimo o cambio de nome tamén, porque iso de Celta B
dalle como menos categoría, ¿no? O equipo. Sí, E como ademais Entón, é un a min pouco a historia do gústame. clube tamén. É dicir, Exacto. é recoñecer a historia do clube, que ven de 2 equipos, un dos cales era o Fortuna. Unha Exacto. cousa que dicía Marian, non, cando falou do tema de do empeño que tiña ela para facer a sección feminina, non, o clube feminino, No, iso era da que sección cando femenina non son bueno, moi ben, está pero maldito, sí. non? Vale, pois eso, o clube as Celtas, que ía preguntando os seus homólogos presidentes, non, cando ía o Celta xogar fora, que como vían eles o tema do feminino e tal, e que todo o mundo lle dicía que iso é unha loucura e que non era... Pa que te metes? Para que Oh, te que lle metes dicían, niso, pa que te non? E tal. metes? Sí. Claro, eu penso que ela, a leitura que sacou é a boa, que non se pode depender dos homes, se ten que facer unha cousa completamente aparte, non? Claro, e iso é algo que se fai moi ben aquí nos Estados Unidos, onde a Liga Feminina non depende da MLS, é unha cousa diferente con outros equipos, con outras franquicias, etcétera, etcétera, pero claro, é un país que leva nese sentido, porque o fútbol feminino aquí leva moito tempo sendo importante, pois que leva moitas décadas xa de traballo nese sentido, con as infraestructuras universitarias, etcétera, etcétera. De feito, moito máis importante a Liga Femenina en moitos momentos que a MLS, unha maioría Sí, do sí, tempo. Sí, sí. E o equipo nacional, pois o mesmo, non? Porque tamén é un equipo que gañou cousas e que foi o mellor equipo do mundo en certos momentos. Probablemente agora non o sexa, pero está moi Sí, preto. Pero está entre os mellores. Sí. É curioso que comentes iso porque na creación do proxecto de As Celtas estiven a ler que un dos equipos cos que se reuniu e cos que se asesorou o equipo de coordinación deportiva foi o Angel City de Los Ángeles. Aparte ese equipo que está tan de moda porque foi fundado por Natalie Portman, por todas estas personalidades, bueno, gustoume que miraran cara a unha liga que ten tanta tradición, que está tan ben estructurada, e que se asesoraran con xente que leva anos a traballar no fútbol Porque femenino. parece que a Xisela, non, esta rapaza que ten moi boa visión e sabe moito, non, de fútbol femenino, non? Está a facer moi ben. Bueno, aprobado Sí, leva moitos anos claro. no entorno do fútbol femenino dunha maneira ou doutra, así que sí. Bueno, eu quería decir outra cousa, medio en broma, pero é verdade. Tiñan que chegar as mulleres para facer algo a primeira. non digo máis. Bueno, pero de porque todos non se modos, contaxaron polo gafe do máis... vexo non sabía eu ese dato do que se asesoraron do Angels, pero vexo un acerto que se fijen nas ligas femeninas de Estados Unidos, porque a verdade que sí que sempre foron un referente para o resto. De feito tamén, pues, que as cousas cambiarán, pero por exemplo, Mia Hamm considerada a mellor xogadora de historia. Eu no seu momento era a única referencia que tiña xunto coa miña Vero Boquete, pero era todo. Interesante que despois pois chegaran outros xogadores estadounidenses, a porteira Hope Solo, por cuestións tamén sociais mesmo e políticas tamén, bueno, despois por suposto Megan Rapinoe e algunhas outras Alex Morgan, Alex Morgan, sí. por exemplo, máis recientes esa xa, pero claro, xa son... pero claro, xa é unha época das redes sociais, unha época na que se pode diseminar con máis facilidade a información, pero bueno, é evidente que hai material como para facer un especial sobre as Celtas nalgún intre aquí no Bar Celeste, pero como temos xa superadas ben as 2 horas de programa, penso que é hora de por punto de final, pero quería falar das Celtas porque é un tema que me parece interesante e penso que hai que falar máis do fútbol como feminino. conclusión, yo diría que este verano Antón, las Celtas tiene que pescar en el Sárdoma, como conclusión a todo lo que hemos dicho. Bueno, moita sorte tamén para o Sárdoma para ese playoff no que van participar, xunto tamén co Olímpico de León, que está por aí, que estivo nas primeiras posicións prácticamente toda a tempada, despois caiu un pouco, pero bueno, que se nos faga máis sinxelo a quen estamos fora e tamén os que estades aí perto, pois seguir o equipo para que a afección pois sexa todavía máis forte. Susi, moitas gracias como sempre por estar no programa, agardámoste a vindeira semana con 3 puntos do Celta.
Grazas a vos, é un placer estar con todos vos, grazas a todos os ouvintes, espero que cos 3 puntos na próxima semana e con menos problemas técnicos, desculpade que hoxe non a miña conexión non estaba pola labor, debía ser madridista ou algo que non estaba pola labor de deixarme participar. Así que nada, grazas a todos, grazas Antón tamén por facer un oco para falar das celtas e deste proxecto que ao final algo ilusionante. No, é importante, di por aí Vicente que estaría ben traer a unha das xogadoras das celtas, se elas quixesen, se fose algo sinxelo de facer, estaríamos encantados de poder falar con alguén, se non son xogadoras, pois a lo menos alguén relacionado co equipo. Marta, o Celta chega a Europa League, non? Home, xa o meu nome o di, non? Marta Well. Ainda que eu falaba onte con Fer dicindo que igual era máis fácil para gañar a Conference, pero bueno. Me encanta. Habláis de ganar competiciones europeas como si fuera algo normal. Eu teño a fogo metido na cabeza os cánticos de balaídos. Soño con voltar a Europa para verte campeón. Pois xa está. Pues primeiro hai que voltar, pero vamos xogar. Non sei se Well ou Conference, pero sí, penso que sí. Pois grazas, Marta, como sempre, por estar aí, por participar no Bar Celeste, e sempre que queiras, pois volta, por suposto. Gracias a vos, e disculpade tamén a miña chegada tarde. E dende a Coruña, vou dicilo, porque se non se veía que... Dende a Coruña... Agora non vas poder sair na rúa, Mario. Non hai problema. De feito, vamos ver os partidos nos bares coas camisetas e todo aquí da Peña Norte Celeste, non hai problema, E sin rasguños ni nada. Bien. E iso é o que ten que ser. Sí. Correcto. A verdade que... Alegrome de escoitar. Hai que decir que antiguamente era outra cousa, pero que agora non é tanta historia. Sempre haberá algún neno rata borracho que igual che ven tocar o carallo, pero vamos, que de momento non podo dicir nada porque non tuve ningún percance. Quer decir, nas últimas, ahora estamos reuníndonos en algún sitio, vendo o Celta tranquilamente, nunca pasa nada e todo moi ben, así que non nada que decir. Que ben, alegrome moito. Desas excepcións hai nas tamén en Jackson, Tennessee, e non son do Deportivo da Coruña. Pero bueno, agardo que o pasases ben neste programa, Mario, e bueno, sempre que teñas a oportunidade, pois podes pasar. Nada, moitas grazas, sempre moi a gusto. Paseino moi ben, pero mellor o vou pasar cando gaño o Celta o Sevilla e encima hacerte os resultados goleadores. Entón xa gañas a porra totalmente. Voy a tener que mover hilos. Jorge, tamén moitas grazas por pasar polo Bar Celeste e a ver se nos vemos a vindeira semana con 3 puntos no peto. Pois grazas a vos, o gallá sexa así. De feito, eu tamén teño esas ganas de voltar ás noites de Europa. Hai un par de días lembrábame no Facebook unha foto que colguei co meu sobrinho cando fomos ver ese Manchester United que hai xa uns anos dese partido. O meu sobrinho ten agora cumpliu 18 anos bueno, fun con ele cando era neno e realmente temos ganas de repetir a experiencia aínda que eu tamén xa sabedes a miña profecía, eu penso que o Celta vai se clasificar para a Conference, que imos gañar a Conference, que se vai extinguir a Conference. Imos ter esos dous feos. Nos extinguiremos a Conference. E ninguén máis vai nunca, xamais, na vida dos palmareses deportivos ter eses dous trofeos europeos. Entón, eu penso que pode ser posible. Entón, o Celta gañará torneos que despois non existen. Totalmente. Claro, para poder dicir de Madrid despois e un deseste trofeo. Pois a galla sexa así, e para iso para comezar, hai que gañar o partido fronte ao Sevilla este sábado. Fernando, grazas tamén por estar aí e lembra onde podemos escoitar o Bar Celeste. Antes de nada, un apunte. Hablaba antes Vicente Javier cuando hablábamos de las mujeres y de su protagonismo de Vanessa Martín, de esta artista que va a estar en Castro este verano, un concierto que yo ya tengo pues bajo vigilancia desde que se anunció, así que intentaremos estar allí. Lo pintaba muy bien Vicente, intentaremos comprobarlo este verano. Sí, nos pueden seguir. Di que é espectacular. Eu realmente non sei quen é Vanessa Martín, pero buscaré información sobre ela. Te la recomiendo, es muy fácil. Pones Vanessa Martín en el YouTube y empiezas a escuchar una detrás de otra.
Pero con V, con B, con doble S. Con V, hombre, por favor. Antón. Nada, decir que efectivamente nos pueden seguir en Spotify, en iVoox, en Facebook, en YouTube, bueno, en fin, estamos creciendo en todas partes. Y un placer, por supuesto, haber estado aquí con todos vosotros y Mario, bienvenido. Me gusta tener la pantalla llena de gente. Menos por la calle que vos sigan en todos los lados, ¿no? Exacto. Sí, exacto. Pues sí, efectivamente. Me voy a preocupar. Por la radio Todo se andará. Sí, sí. Di por ahí, por cierto, como último apunte, última hora lesión de Iago. Non sei Madre mía. No. se iso é certo ou non, supoño que ela O se dixemos que marcaba Iago no próximo partido, podemos cambiar ou... Madre mía, eso no es ninguna buena noticia, pero bueno, vamos a ir viéndola. Por cierto, Antón, esperemos que no sea nada. A ver qué hacemos la semana que viene, Antón, con el programa, que va a estar apretada la cosa, ¿eh? Ya, yo me dejo llevar por ti, pero tú mandas. ¿Por qué? ¿Pero apretada por qué? Porque jugamos Porque el martes. Porque despois o martes, claro. Sí, claro. Sí, hai xornada entre semanas, sí. Pois falaremos diso, pero bueno, agardamos poder emitir, claro, por suposto non o martes, porque o martes é o día do partido, terá que ser pois o domingo ou o lunes, pero bueno, xa veremos e xa... Todos xeitos, Antón, empezamos media hora antes, pero imos rematar a máis. Sí. Pásame esta hora. Sí. Case que vou chegar tarde a onde teño que ir. Agardo que o tren que hai en Milan, que é o lugar que está no medio entre Jackson e Martin, e por aí pasa un tren, pois que non pase neses intres, porque senón o mellor estou aí agardando 30 minutos e xa chego tarde o que teño que facer na universidade. Pero bueno, moitas grazas a todos e non resta máis que dar ese berro e ademais se quedalo ben alto entre Vigo, Madrid, A Coruña. Eu deixo o balón a botar e vos berrades ese a la Celta. Preparados? Vamos. Contra o Sevilla, embalaídos por Europa, como sempre, o de sempre. ¡Ala! ¡Celta! Celta!